Pois vamos a empezar. Novos ventos chegan ás Almars. O mar golpea con forza os peiraos e as embarcacións dos demos que, a pesar do temporal que fixo estes días, teñen que facerse a mar. Os últimos días non favoreceron a captura do que diríamos os tesouros de Procan. Aqueles que se foran a lanzar a auga salgada. Non houbo tanto peixe, non houbo tanto deso que poderíamos obter do mar. Mais, para a sorte dos que quedan en terra, hai boas novas que levan a moral dos cidadáns. Certas persoas sumaron os seus esforzos para axudar a recuperación de Salmars nestas épocas tan duras. Non é que a xente fose resucitada, ni moito menos, pero foron preservados grazas aos esforzos dos clérigos locais e certos aventureiros. Nas noites, o fortunio sonriu a algún máis que outro. Todo o mundo escoitou da lendaria festa de Glifo e os compañeiros que se lle sumaron. Algúns din unha cousa, outros din outra. E vos sabredes que foi lendaria e que agora todos os rapaces do orfanato molusco teñen libros novos para os seus estudos. Bueno, ademais dos fondos eses tan xenerosos que adicou o noso compañeiro. Pero aquí hai unha cousa. Despois dos días de inactividade, dos días que tivéchedes, hai algo que vos vai a facer, hai algo que vos vai a chamar a atención, que é o sonar da campá, que vai a golpear con forza dende o centro da vila de Salmars. O característico son do auxilio, dos problemas e sobre todo das aventuras. O Consello volve a reclamar aos aventureiros. E agora ben, Elara, que fostes ti a última en chegar, que fixeches? Ou que estás a facer antes de que te dirixas ao Consello? Non tens por que estar cos teus compañeros. Agora me podes dicir todos: non, estábamos todos xuntos na taberna. Non, eu estaría aí rezando as miñas horas, as miñas oracións. Ajá. Axudaches a preservar os corpos estes días para que a xente tuvera unha oportunidade de resucitar ou ver revividos a xente que morreu na explosión de Belloes, do vello Belloes. Pregunto. Non se che oi, Tanis, estás dicindo algo. Está muteada, fantástico, genial. Pois como se dixera algo máis, vamos directamente. Dixo que sí, que estuvo sudando. Sí que... pois non yo vi. Non Vale. lo dixo, pero dixo que sí. Vale, Aló, genial. Eu aí leo. volveu. A ver, é que vai Discord como ao carallo, que se me colga, non sei por qué. Eu tampouco. Eu tampouco sei. Pero sí, dixo que estaría axudando. Vale, fantástico. Ben, pois, entendendo que non tes os teus compañeiros a man, o que terías que facer, vale, esas campanadas van directamente por e para vos. O Consello chámavos, como ben vos dixo antes de que empezarades este período antes de E a entre nosa bat señal. É a vosa bat señal, o tolón que se lanza desde o Consello. Un tolón moi característico. Quizás xo tedes escoitado algunha que outra vez. Habíamos quedado nun sitio. Eso non o sei. Pero cando sona esa campá, ou é para reunir a toda a xente ou é para chamarvos. Se sodes aquí xente coñecida. Uns aventureiros da vila de Salmars. Os aventureiros. Conto con que vas aí, Elara. Sí, claro. Moi bien. Con decisión neste bo día que está a chover, lamentablemente. Podedes escoitar a choiva aqueles que vayan polas calles ou que decidiran vivir miserablemente debaixo dunha ponte. Moi bien. Vas tranquilamente por ali, non hai ningún problema. Pois saltamos directamente con o noso novo amigo, compañeiro, Mirrin Escamur. Mirrin, que estarías a facer neste día despois
dese tempo entre aventuras, amigo. Pouca cousa. Pouca Quero cousa. dicir, fora de... fora do que ven sendo, pois, bueno, compoñer, seguir tocando Ajá. e vaguear por aí, non tanto, vale, non irme desmorga como fai Glifo, pero, bueno, celebrar un pouco, no, do tempo libre. O sea, entendo que en algún momento non se vendrá aí o traballo, ou isto irá máis porque saliu moi ben o primeiro. Entón, bueno, aproveitei tamén por darlle velocidade a isto. Aproveitei tamén para, bueno, comprarme unha armadurita, sabes, un escudito, un estoque, algo un pouco máis fino, porque ao final eu cheguei pensando, bueno, vou sobradísimo, atopeime nun combate un pouco máis exigente do que esperaba. Saleu ben, pero non me vou a relaxar, no, digamos. Sí, os seguintes poden salir peor, ao fin de contas. Exacto, non me vou descoidar, tampouco me vou a poñer aquí histérico, vou disfrutar do tempo libre, pero digamos que fago algo un pouco, unha vida equilibrada, nada fora do común. Para unha Vale. vamos. Está ben. Podería saber o que saliu no último xornal? Vamos a decir que... Sí, a ver, pode que houbera unha casualidade, no? De que alguén falara sobre o tema, eu, pois, ao final tamén son curioso, me interesan os temas, todo que son faladurías e historias, tal, é o meu gremio. E, por suposto que é posible que pegara, sabes, cuello para ver o xornal, ou pegar a orella para escoitar que din os gardas, non? Porque ao final, se mal recordo, unha das tabernas que adoitaban... estou lendo aquí, Bueno, xa sexa a través das tabernas, como ben dis ti, non? É dicir, o xornal é algo que seguramente fora repartindo o típico rapaz que busca empleo unhas cuantas moedas ao periódico local, non? A fin de contas, iría repartindo ou ben collerías o que alguén leu e deixou por aí ou comprarías un. É indiferente. Seguramente todo xa ollaríades o que saiu estas semanas. Ese sería o que entendo que estades vendo agora. Esas serían as últimas novas. Aquí botedes un olliño. Entón é cando escoitas ese tolón, esa campana, non? Que che chama. Sábelo perfectamente. Quen si non? A quen si non chamaría? Véñense problemas de novo. E a mellor novas aventuras das que seamos vivos delas. Claro, non como os anteriores. Entón ti me dis, Mirrin, que é o que faz? Bueno, se polo que dis escoito un tañido unha campana como que está pasando algo, pois acudiría ao centro do pueblo, ao sitio que eu considere, sabes, que poden estar meus compañeiros, ou onde os vin a última vez para... Primeiro porque me sinto relativamente máis seguro un grupo competente ao lado, sabes? E segundo porque hai unha probabilidade moi alta que nos toca nos humanos. É moi ben probable. Mas despois de estas semanas tan especiais. Non, mas se ves vendo literalmente o primeiro artigo do que mandas do pregoeiro, vai nos saqueranos, o sea, está escrito aí. Porque ao final isto máis que unha medalla, un mérito e tal, é tamén unha responsabilidade, correcto. Sí, entendo perfectamente, non son estúpido. Correcto. O sea, non son... E máis, a xente cando ides pola calle recoñécevos. Sí, quero dicir, non son aventureiro dado a quedarme moito tempo en sitios, pero sí que, oye, pode que haya pasado algunha tempada, non? En un sitio por X ou por aí non podía sair. Entón entendo que isto é algo que se esperan, e polo que entendí na última reunión no Consello, parte do Consello interesalle tamén, digamos, botarnos a zarpa, o gancho, como te queiras, sabes, poñernos un lazo, un collar para atarnos en corto e poder utilizarnos. É totalmente comprensible. Ahora, non era a miña idea final, pero bueno, a ver como sale todo. Xa veremos. Aí Volvendo antes, eso, se me ocorre un sitio onde poden estar meus compañeiros iría, se non, posiblemente me chegaría a persona máis, non sei, a rango máis alto que haya de gardas ou tabernero que haya cerca e preguntaría que está pasando.
Que está pasando? Dixeches. Sí, porque ao final non levo tampouco tanto tempo como para entender si isto é algo normal ou non. Vale. O sea, vamos a decir, non sei en que taberna estarías hospedado, se era a Cabra de Mimbre ou Sí, se dá el Cabra de Roto Mimbre. ou a Rede Valeira, pero estaría aí o noso amiguísimo amigo taberneiro da Cabra de Mimbre e diría algo como pois non teño moita idea, a verdad. Algo querrán os do Consello, eu non vou ir, eso está claro. E probablemente despois das faena que fixache do traballazo ese o mérito que tedes por detrás, seguramente vos chamen a vos. Pois sabendo eso, simplemente chegarei, pero non que doites, que vou facer, escapar. Sí. Eu non sei onde foron os teus compañeros. A verdad. Pero bueno, Vale, pues Glifo vale. solías apostar por aquí, o sea que ao mellor ha de estar cerca, non o sabremos. Eu por aquí non o vexo. Ou non, Martín. Porque onde Te estaría callo Glifo? polo balcón, abaixo. Escoitas un pum. Ah! E levántame. Señálache Por la ao teu compañeiro, que supoño que o veríades despois de caer pola ventá e aparecer na entrada de improviso. Abro por dentro. Bos días, compañeros. Oh, moi bons días, Como estás? Non sei se que che fai esas miradiñas de como che vai o corpiño? Moi ben. Carai, Foi increíble. non sei, sí. Hacía... Trouxache descarte. A mí podedes facer as veces que queirades eso, E nunca se xuntou tanta xente aquí. Sempre que hai unha gran victoria, sempre hai que celebrar de forma igual. Bueno, a mí mentre non me traeades esas cabróns ou as cabras esas que fixachedes. Por lo demais, trae a xente que queiras, Que momentos. Increíble. Bueno, Mirrin, están tocando as campanas. Bueno, pois está. Vamos ao consello. A ver que queren. Que necesitan. ¿Dónde está el aro? Non teño ni idea. Vamos ao templo. Vamos a facer o adiantamento un momento donde vos dades conta de que no templo vos dixeron no, el Lara xa procedeu a ir a dirección correspondente. Moitas gracias, señor. Tome. Dolle cartos para a iglesia. Dolle 2 de ouro. Que proca, bueno, proca neste caso non sería. Que Pelor lle de as mellores bendicións neste día tan aguoso con esta chovisca. Esto alimenta as plantas e os animais. Sí, efectivamente. Por eso ás veces o sol que ten que quedar algo atrás para que as plantas medren e as coseitas collan con máis forza. Vayan, Pues vayan, acudan e teñan as miñas bendicións. Pois po consello. Ben, vamos a decir que a distintos tempos, vale, el Lara xa estaría dentro. Xa pasaría o que sería atravesar a todos os curiosos, todas as vistas que se posarían en vos. E, lóxicamente, os gardas non deixarían pasar a outras persoas que non foran os aventureiros de Salmars. Aqueles que, bueno, erradicaron o contrabando de mercadorías, non? Polo menos a única persoa que saliu vivo delas. Ou da primeira e segunda etapa, claro. Que neste caso é Lara. A Clara líder, porque é supervivinte e que ten experiencia dos dous grupos. Claro. No? Sí. Claro, É a líder do grupo. a líder do grupo, efectivamente. Eu son o Lidl, en todo caso. Como? Son un supermercado. Bien, porque provee aos seus compañeiros e por esos demais a ven como a figura do líder, efectivamente. Entón,
vades a chegar, ides vos a reunir nesa gran sala ante unhas escaleiras que vos levarían a aquel habitáculo donde sabedes que están reunidos os conselleiros, non? Coincididos os tres. Nada. Xa vostedes vistes ao longo desta semana e sobre todo Lara cando saiu de festa e compartiu certos momentos con Glifo, sobre todo despois de que miro os apuntes. Dademe un momento. Oh, no, Martín, dío ti, que é máis bonito. Despois de que? Que viu Lara dunha das cousas que fixeches? Veu como estuvemos bebendo eu e máis uns mans que parecían magos e depois nos transformamos en carneiros e fomos facendo o mama-ovo polas calles. E Lara, Grato recordo. é un moi bo recordo. Moi bo Reíme recordo. moito. Rime moito. Boas palabras. Ben. Subides as escaleiras. E vou vos mover. Non hai tempo a perder. Moi bien. Meu Deus. Aquí tendes aos conselleiros. É o que vos di o garda cando vos abre. Conselleiros, aquí están os aventureiros, tal e como solicitaron ao pedirnos que tocáramos as campás. Anders parece que ten unha cara máis alegre. Parece que estes días recuperou folgos. Véselle con outra emoción na cara. Véselle máis alegre. Vamos a deixalo en eso. De novo podedes ver que está a Manister de aí. Non está cuberto como originalmente habíades visto, atestada completamente de papeles. E podedes ver como o señor Primewater parece un pouco máis nervioso, inquieto. Parece que non deixe de facer un pequeno xesto coas mans e dar un pequeno golpe co peiño. Estades aquí, moi ben, xenial, xenial. Bueno, estábamos a discutir un pouco antes de que viñerades que é o que poderíamos facer, pero xa temos... En verdade xa temos todo moi planeado. Compañeiros, non sei se lembrades o que sucedeu cando volvechedes do barco da Pantasma do Mar. Nós tiñamos certas sospeitas de aqueles os homes lagarto de que nos habíades falado. Primewater repentinamente interrumpe. Sí, non foi falta que continúe Sanders. Creemos que aqueles homes lagarto poden estar intentando preparar un ataque contra Salmars. Non hai máis. Non tes por que enredar tanto para esta situación, Anders. E queremos que idades vos. Anders queda así mirando un pouco boca aberto por a interrupción que acaba de facer. Así de simple, aventureiros. Aínda que parece que non estades todos reunidos aquí. Que é o que lle pasou ao voso compañeiro, Orco? Tiña outros que faceres. Non están en Salmas. Máis importantes que estes? Sí. Os seus que faceres creo que non son incumbencia do Consello. A ver. Fai así como un gesto de un pouco de desprecio por rexeitar este chamamento. Bueno, di a vella que está detrás el, dalle poño unha mano no ombro, acógame. Sí que é certo que temos certas preocupacións, porque aínda que dixeredes que non iban dar problemas, non me lembro moi ben, vin dos papeles e teño na cabeza algo como que os homes lagarto non iban a ser un problema, ou como dixeredes a última vez. Refrescademe a memoria. Tiradme insight. Inside. Non, Que abre está a falando ficha. esta xente? Que vergoña. Agora a ficha. Vale.
Perspicacia, é verdad, ahora as fichas están en castelán. Están en Increíble. español, é o mellor día da miña vida. Estaba tendo unha dificultad un pouco... Sí, perspicacia, ahora están en castelán. Porque bueno, non me digo nada. Vale, Non sei por que. Mirri. Sería persuasión, non a Eu arquei unha cella destas sete chamouros moi de repente, Ah. moito con campanas e veñen aquí a escudriñar. Perdón, Claro, equivoqueime é de dicir, habilidade. parece que a pregunta que vos está a facer, vale, non é unha tirada moi difícil para darvos contas de que esta señora a mellor estaba a poñer a prova, no sentido de que lembredes ben, sabes, non fraquedes no que lle contachedes aquela vez, ao fin de contas, que se mal non lembro, creo que lle comentou Glif. Sí, eu repito yo palabra por palabra o que dicen. Non, a ver. Palabra por palabra o que Estanse dixen. preparando porque teñen algún tipo de conflito con algo. Con a Pero que non contra Salmas non creo que teñan nada. E agora salta Eliander. Bueno, aínda que eso sexan as súas palabras, a verdade é que vamos a necesitar de que vayan para aló e investiguen un pouco máis e redacten un informe un pouco máis. completo. Colle os papeles que tiña elaborado. Non é que descoñeza ou desconfíe das súas palabras, señor Grifo. Pero a verdade é que necesitamos unhas probas máis tangibles. Algo que nos poda asegurar de que non imos ter un problema cos homes lagarto. Posto que xa hubo, bueno, en anteriores xeracións tuveron algúns problemas con algunhas tribus que andaban nos arredores. Non sei se eso lles pode importunar algo. Obviamente serán recompensados. Estamos mandando nunha misión diplomática. Bueno, eu non dixen nada de diplomacia. Se por min sacan e ves que está dando un golpiño na mesa, está facendo un xesto. Conforme se os aniquilades e lle sacades máis problemas ás almas, non hai ningún inconvinte. Esas persoas, non diría eso. Esas criaturas non son habitantes de Salmars, nin tampouco son cidadáns do reino de Keoland, do noso gran rei Quimbertos. Polo tanto, todas as amenazas que saquen, boa xesta e acto será pola nazón. Ves que tose a bella. Bueno, eu si que lles diría que non intentaran, bueno, ser tan caóticos. Eu quero confiar na súa palabra e vou querer pensar que os homes lagarto non están a punto de facer unha guerra ou algo así. Por lo tanto, se van por alá e non me de todos o miran, estou seguro de que ao volver podremos darlle unha boa recompensa. E fai sonidos de mascar tabaco. Bueno, teñen algunha pregunta? Digo Sanders. A que ven esta Preocupación. Que info, o sea, que datos... repentina... O sea, este repentino interés. Vedes a a Anders un pouco preocupado. Non é algo repentino, a verdade. Desde que non lo dixeron, despois obtendo información tanto daqueles reclusos que obtivemos grazas a vostedes, bueno, algunha inteligencia que Beliander foi capaz de conseguir, temos bastantes sospeitas de que sí que se están preparando, poucas seguranzas de que non sexan contra nós, a verdade. Non quero sonar como que quero desconfiar de vostedes, señor Glifo, pero o que lle puidera decir tres persoas calquera non me dá moita seguridade a min. Ao mellor intentaron non enganar, é o que quero dicir, é o que sospeitamos. Temos que corroborar que non poidan ser ningún problema
a nosos cidadáns. Como pode ver e como creo que xa puido saber, a nosa garda non está preparada para evitar un embate de demasiados homes lagarto. E se ese é o caso e son homes lagarto moi ben preparados, quizáis poderamos ter un problema moi grande. Ves que está preocupado o home por isto. Unha pregunta. Sí, as que queiran, por favor. O sea, están preocupados por non ser capaces de defenderse dos homes lagarto que estean ben preparados. Entre outras, E nos mandan a nós para ir ali. Poñamos que son hostiles, temos que acabar con eles. Claro, eso quer dicir que considera que a nosa habilidade e poder é maior que o dos lagartos. Non tendríades medo de que puderamos facer o mismo con Salmars, que considerades que non podría aguantar contra o embate dos lagartos? Señor Grifo, elle de decir que máis ben queremos que vayan a tomar un informe, non que vayan a pegarse con ao mellor un centenar de homes lagarto. Ninguén lle pediu eso, a verdade. Pero si... Eliander pareceu sugerir un pouco. Eliander pode suxerir moitas cousas e pode dicir outras, mas aquí ninguén está dicindo que sean máis fortes que todos os gardas de aquí, ao meu pesar, porque hai algúns que son moi incompetentes. E quere seguir mirando a Eliander con cara de desafío. Ainda que non o nego de que se lles poñen a proba aos gardas, é ben probable de que gañen. Non... Eu, polo menos, non gusto de que se vayan a pegar con todos esos homes lagartos. Eu quero que sepa, eu quero que nos den información, quero quedarme seguro. Para min é, por suposto, os meus veciños. Non sería interesante intentar chegar a un acordo con eles? É un tratado. Se son capaces de conseguir tal diplomacia, sería un acto que estaríamos dispostos a reconsiderar. De feito, eu pídolles que mellor falen con eles. Ou polo menos non sentarse en o que sería un porvir de guerra, a verdade. Estamos Un genocidio, máis ben. Eu tampouco quero eso. Non quero iso. Deféndanse se os van a atacar, pero temos que ter aseguranzas de que non vai haber unha forza potencialmente armada contra Salmars. Moi ben. Miro pos meus compañeiros. Entón temos liberdade de negociar con eles no caso de que fose así? Serían os representantes de Salmars. Sí, rapaza, seríades como uns embaixadores pola nosa parte. A vosa actuación foi totalmente digna e loable. Creo que vos sodes os xustos representantes de Salmars. Divo saber. Está ben sabelo, porque aquí o meu compañeiro Glifo preguntou se era unha misión diplomática e dixestedes que non. E agora sí. A ver... Eliander... Non quero confundir os términos e facer as cousas. Non. Vamos a deixalo claro. Eu voulles dicir, ainda que os meus compañeiros digan o contrario, vale? Se teñen unha oportunidade de acabar con eles, fágano. Eu non quero que sexa unha diplomacia. Eu quero que non haya ningún risco, nin agora, nin mañán, nin en 20 anos. Ainda que os meus compañeiros non estén á miña vera, vale? Poden facer, como eu lles digo, acaben con calquer problema. Non son xentes do reino. Eu tampouco. Nin eu. Literalmente ninguno de los tres. Que cousa que é curiosa. Non vos vai entrar ao trapo, eso. Sí. Ver como vai a calar. Non vai a decir nada. Entenderonme.
perfectamente. Bueno, vos vou a dicir que vamos a intentar levar as cousas ca maior diplomacia posible e intentar evitar un conflicto entre ambas partes. Por certo, se cando volvan teñen a capacidade ou non están o suficientemente cansados, voulles pedir que pasen por o sede do gremio de mineiros ali arriba ao acantilado, cerca da casa Ahora? do... No, cando volvan. Vale. É por un pequeno encargo que poda ter eu. Vale, Claro. tomamos nota. Cando deberíamos partir? A verdade é que teñen a liberdade de empezar cando gusten, mas eu aconsellaríalles que foran o antes posible. Según as indicacións, agora un punto que non tiña eu anotado. Cando faláchedesles do home lagarto, algún de vos deulles as indicacións de onde podían estar? Porque vos si que os bichedes os mapas, pero facilitáchedeslos a eles. No, eu non. No. Perfecto. A verdade é que non sabemos exactamente onde é a ubicación onde podan estar estes homes lagarto. Sabemos por a inteligencia que poden estar nas ciénegas Hull, mas a súa extensión é bastante longa. Se teñen que recorrelas de cabo a lodo, poden tardar unhas cuantas semanas, mas eu diríalles que empezaron antes axiña. Vannos a facilitar a información que teñamos que estudar para ver como proceder para a búsqueda ou para o tratamento con estas persoas? Costumes, debilidades, fortalezas... Non saben nada. Quedeche Leander parando un momento cos homes lagarto. Uns salvaxes que aproveitan todo o que teñen a man. Teñan cuidado, señorita Elara, de que non caen en combate, porque teña seguro de que non só aproveitarán a súa carne para comer, senón que usarán os seus osos como arma. Tales salvaxes non merecen outro tipo de información. Teñan cuidado. Son tribales. Seguramente nin sexan sedentarios. Teñan moito ollo. Ou ofrezanlle algunha ofrenda se queren ir pola vía da palabra. Mais eu insistolles, cando teñan a oportunidade de un golpe contundente, é que se aseguren de que non volvan e nunca nos fagan ningún tipo de dano. Bueno, Me pois parece vou que a- sabe bastante sobre os homes lagarto. Prexuizos, pero parece que é o que máis controla de todos. Cal vai a ser a nosa recompensa? Eso non se falou. Moi ben. De primeiras, eu recomendinlle aos meus compañeiros que os aprovisionaran cos materiais para que non os comeran os mosquitos na ciénaga Hull. É unha ciénaga que, aparte dos perigos que ten, hai unha gran cantidad de insectos que lle poden transmitir moitas enfermedades e facer que o traballo acabe en máis tempo do que debería. Ou antes, correcto. Iso é o primeiro que eu estou disposto a ofrecer. E a maiores, os meus compañeiros estaban pensando en unhas 300 pezas de ouro. Ahora vou a ir e logo a volver. Por cabeza? 300 por cabeza ou 300 por... En total. Es que os seus compañeiros estánse mordendo as uñas, pero el mantense firme con vos. Creo que tivemos traballos máis sinxelos por menos cartos. Tuveron traballos máis perigosos. Se máis ni menos, o último que fixeron foi o de ir ao barco, e pagóselles unha cuantía bastante grande. Aquí o que realmente lle piden é simplemente que exploren e se aseguren. Non teñen por que aniquilar a ninguén, non teñen que desmantelar nada. Eu digolles outra cousa. Eu digolle que acaben con eles. E se fora por min daríalle máis cantidade por cabeza cada un de vós. Pero insisto, o traballo non é o... Me quedé sigue mirando a Glifo, o xenocidio. Non te descartes para reviver os mortos do ataque.
e de estar cartos para financiarnos. Xa nos ocuparemos nós desto, non foi falta de recompensa. Todo sea Non, non, por asegurarnos. favor, por eso quero que veñan despois ao sitio onde estamos traballando. Era para que me axuden a abrir, asegurar que a mina abra ben. Se eso conseguimos, habrá máis financiación para a xente que necesita revivir. E incluso como recompensa habrá boas gemas. Mira, Moi meus ben. compañeros, lles pregunto se teñen algunha dúbida máis, que si non marchamos. Eu en vez de gemas prefiro metales. Os materiais que os podemos ofrecer. Moi ben. Procederemos de inmediato se os meus compañeros non teñen ningunha outra pega. A donde debemos ir buscar as provisións das que se nos falou? Nada, pasen máis ou menos cerca de aquí. Está a señorita. Espera que teño que sacar o libro. O libro do petate, vamos a ver. Dios santos, cantos personaxes aquí. Meu Deus, non sabe como se chama, Meu señorita. Deus. Chámase Lara. E Lara, no. Imaginaste. Falen coa señorita Kiona Kester. Ten o edificio onde traballa as peles. Ela valles a provisionar con este tipo de Marroquinería. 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 Correcto. Boa profesión. Vale. Mellor persoa. A bella esa. De que se encargaba? A bella que está aquí Wellan ou como se... Sí, é da Owlan. sí. Esta señora é unha mariñeira que leva moitos anos, bueno, no tema igual que Anders, vale, familia de Anders, é unha familia de pesqueiros, vale, familia de pesqueiros, bueno, eso é quedarse curto, basicamente teñen subcontratados barcos e fan rutas comerciais, Entendo, vale, entendo. esta señora dedíquese a peixe, vale, é moi Bueno. humilde, basicamente ti ves as vestiduras e non ten nada que ver cos demais, vale. Simplemente está aí por dereito de antigüedade. Sabedes de oídas da xente que está aí representando bueno, a xente. Vale. Podo falar con usted, señora Eda? Ah, sí, sí, por suposto. Ves que se levanta ela. Bom, faríamos falta unha tripulación para o barco. Sei que usted é de familia mariñeiros e tal, se sabe de... se pode buscar un equipo bo. Ajá. Sí, por Para- suposto. Pódolle facilitar algúns contactos, como non. Moitas grazas. E máis, despois, creo que haberá bastantes persoas despois do que temos oído todos. Non, hai moita xente que non me ven o dos libros, mas eu creo que é boa idea darlle aos rapaces unha maneira nova de estudar. E se vostede non houbera convencido a aquel mago, non me acordo, non lembro agora como se chamaba, pero teña por seguro que sí. Lle podo facilitar algúns contactos. Moitas grazas. Pois ben, bom, mas onte xa están, amigos. Podemos partir. Ben, pois vamos a recoller as nosas cousas e partimos. Skerrin tú se vos aí se queren as moedas podes deixar para cando volvan, se non as prefiren agora. Precisamos o cartos pago, agora. Precisades cartos agora? Non especialmente. Vale, se queren deixarellas como un ton cando volvan. Así xa. Moi ben. Ao volver teredes 600 moedas de ouro. Nada máis. Vale. Nada máis, non queredes comentarlle nada máis a estas xentes. Non, Non. eu polo menos. Non sei se Mirrin Non quero discutir con eles. Mirren el silencioso. non lle quere señalar que se diferencia o home lagarto de min, escupille na boca. No, É escupirlle na boca. E seguramente Encierro. yo dija moi ben, yo dija moi ben.
Racista educado. A ver, teño unha idea moi básica do que están facendo e non me parece ben, pero bueno, é traballo. Vale, pues vamos a... Eu diría de ir A primeiro coller as marroquinería. nosas cousas e despois vamos á marroconería e piramos. Vale, pues vou, Aí estades. paso pola cabra de mimbre, Ajá. collo a A miña nosa mula, cabriña. Vamos ir andando, non? claro. Interesante como esta xente non se acaba de meternos un marrón por se sale mal o asunto, sabes? Sí, Vale, estou pois un eu vou pouco levar desilusionado con o este carro. consello. e vou deixar un dos cabalos. Vas levar un carro, Vou levar un carro. pero non vamos ir a unha ciénaga. Non sei, ti viches os mapas, ti sabes onde están. Sí, eu sei onde está. Están ali É unha no ciénaga. fucking... Eu sei que é unha Vale. ciénaga. Vale, pois entonces non levo o carro. É unha fucking aberto. ciénaga, No aberto dun río, non sei que Pois estaba levo un cabalo. Mi madriña, Xesús. O Despois cabalo. volvo para Comen casa. mosquitos. É verdade, hai mosquitos. Deixo a mula na casa. Como son esos mosquitos para que nos teñan que dar protección? Básicamente, protección, chaval. se non tedes os ungüentos, cada descanso curto ou longo facedes... Hai unha persoa que fai unha tirada de sabiduría. Sí, de sabiduría e Salvación. supervivencia. No. Como na De salvación supervivencia, para ver se safades cos cousas que tedes polo camiño. Se non, non facedes o descanso. É así de mierda, Está, literalmente no libro. Ah, vale. Entonces non é Bueno, problema. pois podemos pedir a alguén que nos acerque ao máximo. Ujú. Contratar algún transporte ou o que sea. Sí. E despois tiramos ciénaga a través. Vale. Vale. Sí, incluso podedes levar o vosso carro contratado por alguén. É dicir, vos sodes aquí famosos. E alguén vos pode roubar o carro. Que sei. Eu non Espera. O meu carro de Martín. Foi con glifo co que fomos aos pontos dos druidas. Ou foi con... Non me sonan os druidas. A O da arboleda Arboleda. do Abadhai. No, foi con- con... Entonces, con Bracalabos. eu non teño nin puta idea, non. Correcto. De feito, eu nesa partida non debín estar porque non me sona. No, correcto. Estaba José, Gabriel e Martín. Era o pero dos Gabriel mapas no. para preparar antes do... Gabriel do está ataque. morto. O sea, Gabriel non. Ah, joder! Gabriel está morto. Joder. Agora. Meu Vale, Deus, Jesús. pois... Era majo, sempre saludaba. Vale, pois, a ver, vamos a cabra de mimbre. Ajá. Collemos as cousas. Lara colle un cabalo. No, contratamos a alguén que nos leve nun carro. Vale. Contratamos, pois hai que ir a falar con alguén que sepa de carros. Aquí seguro Ok. que o señor da taberna sabe de quen teña un carro para Eu levar. pregunto na taberna. Vale, Ou sí, Mirren, sin ningún que pregunto a problema. Mirren, que fala máis. Bueno, Mirren, pois me vas a tirar unha persuasión. Por o simple feito de telo con máis desconto, vale? Se non vai haber un home que por protección ademais vos cobra un pouquichiño máis. Protección de qué? pero que A súa protección, de qué, a hombre? súa protección para volver. Hombre, Non se mete pero nos... usted non se dá de conta de que estamos evitando un problema largo. Estamos A traballando, protección pero ao con volver. cello. Eu teño que ir Esa hasta casa a de- Siena. A casa teño de que ir hasta Leandro Siena. vai ser raideada por ese momento. Eu teño que ir hasta a Siena. Que tiro? Persuasión. Persuasión. Buah, pero que ahora chamase persuasión, chaval. Ahora estamos en persuasión. Ahora estamos en España. Vale. Ben, Persuadido. non hai ningún problema, é dicir, sodes moi coñecidos. Joder, hasta diríades que hai xente que se ofrece, hai bastantes persoas que quere acompañar aos aventureiros á Ciénaga de Hul. Que dis, joder, hai un momento donde o camiño deixa de ser camiño. E aí xa non vai ir o carro. A xente cando Eu se sei, vai chegando no, por no, aí, no. É cuidado. moi peligroso.
Os esperade aquí e cando volvamos celebramos. Non podemos poñer en peligro máis vidas desta cidade. No, pero nos eu achejo vos ali sen ningún problema. Hasta un sitio, hasta un sitio. Hasta un sitio. Perfecto. Eso está. Moitas O sea, grazas. pues Doy mira, unhas palmadas na espalda aí. Claro. Cobro vos unhas platas. A precio de amigo. Como se Doulle fora un a euro. Teixeiro un carro. Ves? Doulle un ouro. Me cago no raio. Esto sí que é bo, caralho. Ves como sorríe. Facturando. Facturando. Vale, pois, é dicir, este man prepara un coche, vale, con certos animais. Vamos a decir que ten un buey para tirar por se queda enganchado en algún lado, que ten algo de forza. Non iré moito máis rápido que un cabalo de tiro, bueno, pero ha de funcionar bien, por se algún camiño pedregoso ou que non está ben disposto por o sitio onde ides ir, non? Ides entón a coller eses materiais, esos ungüentos, non? Esas cousas que podedes necesitar para que os mosquitos non vos piquen. Porque aquí o Consello estimou que ibas a estar semanas buscando entre todas as cénagas. Bueno, entre toda a cénaga. Sí, eu collo. Eso es lo que ellos se creen. Perfecto. Eu vou coller Vamos a algo decir que chegades, pasades entre as calles que están neste casco antigo cerca do Consello. Hai unha casiña, non? A marroquinería. Era así. Sí. Sempre olvido, tío, que tal. Vale. E ides a ter a esta muller. A esta persoa. É marroquí? No. De feito, é unha muller que ao mellor podeche descoincir outra vez. Ou la poñerei para que sexa máis fácil de ver. Está moi Fiona chiquita. Kester. Acerca a cámara. Agora vexo. Ben. Vamos a decir que se acerca aquí a... Aí o temos. Ao lado do orfanato molusco. Cerca do orfanato molusco, correcto. Vale. E unha vez estedes aquí, vais a vos quedar mirando. E vai esperar aquí, digades... Algo, os aventureiros... Bueno, non sei que non metedes afianzado, pero... Os aventureiros da vila. Son descoñecidos Así é. todos, especialmente el, pola festa que fixo. Vimos a buscar as provisións que nos deixou aquí o Consello. Sí, por suposto. Xa tiña algo preparado para isto. Dádeme un momentiño que vou para atrás. Vedes que se levanta, vai á parte de atrás da tienda. Podes oler ese coiro, non? Ese traballo que dedica aquí, o tratamento das peles. Vedes que vai a salir cunha pequena caixa. Nada. Dentro dela hai distintos ungüentos, frascos. O que poderíades utilizar para unha semana de... Aplícome un ungüento, non me pican os mosquitos. Aplícome un ungüento, non me pican os mosquitos, etc. Ahora ben, cando a señora vos vai dispoñendo os frasquillos, vos, bueno, é que non vos vai a pedir papeles, porque sabe que sodes vos. Xa todo o mundo vos coñece, xa de vista. Bueno, entendo que se ides a pasar polas ciénagas, ao mellor atoparedes algunha criatura grande. Se atopades algún bicho, algunha besta, trédeme a súa pel. Ao mellor vos podo dar algo por ela. Que tipo de besta? Calquera cousa bastante grande. Non Mecánicamente- solicito algo parecido. Era Sí, esta sí. a persona que nos dixo algo parecido. Sí. De que se collíades unha besta de dificultad ou sí. superior, vos iba a pagar. Esa É é mesmo. que é a primeira vez que a visito. Claro. Correcto. Vale. Creo que algúns de vos xa vos tiña comentado isto, pero... Bueno, é a maneira que teño para obter os materiais do meu negocio. Podemos ver a lista de obxectos que vende esta señora? Esta señora non está preparada para vender obxectos, pero que é o que buscas? É o que che pregunto. Non, tiña curiosidade por saber o que vendía.
Bueno, algunhas peles, isto máis confección e diseño de roupa personalizada, máis que outra cousa. A min véñenme as xentes que teñen bastantes cartos para que lle faga roupas a medida. E a verdade é que me lucro bastante co meu negocio. O traballo. Sí. Sí, por eso mismo, se podedes traer algo, pagareivos xerosamente. Moi xerosamente. Intentarémolo. Ben, pois nada, pois se necesitades algo máis. Eu xa vin, xa sei o que pasou o outro día de noite. Non foi falta que fagades ninguna demostración de poder. E máis se vides acompañados con xente máxica. Parece que se refire aos acompañantes de Glifo na súa festa. Estuvo ben, a verdad. Sí, foi algo digno de ver, sobre todo o do muelle e aqueles constructos máxicos. Non esperaba que ganara a Virgo. Por eso digo que non foi falta que fagades ningún truquiño raro. Outra vez. Ben, davos todo, que algún de vos se apunte ungüento mosquitos e se poña, por exemplo, Alguén 30. que teña forza máis que a min. Con forza. Que poda levar máis pouquiña peso que a min. cousa. Son pouquiña cousa. Cada unha mellor Pois pesa media libra. É algo que se usa por día, basicamente. Davos Bueno, para 10 levo días. 79 de 150, pero... Como anoto isto? Eu levo un huevo de cousas. Pois como le vai Vale, tanto pois- peso, chaval? Teño un morral aquí moi máxico. Pois a carjalo. Como se chaman as mierdas estas? Ungüento antimosquitos. Ou Estaría ben que me deixes. crema antimosquitos. Vale. Sodes 3, 10 para cada un, 10 días. Deberíamos de dar ben. Ou non? Ben, Espera, que non me deixa añadir cousas. Agora. te diría. Mima! É un mapa. Teno el. Agora ben, que facedes? Quero que me digades vos. Non todos sabes, un por un. Se non pregunto Espera, que persoalmente. estou aínda cas cousas estas, ó. Sí, sin problema. Vale, agora temos que pensar. Realmente o consello un pouco desestructurado, porque uns pedían unha cousa, outros de outra. Chegaron á conclusión entre todos, aínda bueno, de que tiñedes que dar máis seguridade ou darlle unhas cuantas probas como conforme os homes lagarto non son un peligro para a vila. Como solventedes Calquera diría que acaso? somos funcionarios. Calquera o diría, Jesús. Como fagades xa é cuestión vosa. Eso está claro. Pues sí. Como dixo Leander, non, desde logo. Hai unha cousa. Mentras estades facendo as compras, mentras estades recollendo os recursos e preparando todo para a viaxe, dades vos conta que polas calles aparece a mesma persoa que había de rescatado no barco do fantasma do mar. Océanos. A criatura, o elfo marítimo este, do que había de salvado. Aparece por aí. A criatura, efectivamente. Acércase vos. Davos un saludo propio do seu orixe. Vale. Parece que vos chapurrea algo o idioma. Algún de vos fala elfo primordial? Eu. Sí, era Martín o que falaba con el. Ben. Encantado de poder vervos outra vez, señor Glifo. Océanos a mis brazos. A ver que lle dá un abrazo. Po. Que tal, como se trata Salmars?
Ben, apenas poden entender 3 ou 4 palabras do que digo. Menos mal que hai unha que outra persoa que pode falar acuano. Pero, ben, a verdade é que estou curioso de saber que é o que farán esos homes lagarto. Son capaz de obter información de que os vosos, bueno, máximos líderes necesitan que investiguemos ou que se investigue aos homes lagarto. Investiguemos, queres te unir, Benvido Quero ao grupo. unir. Quero unir. Benvido ao grupo. Chavales, xente, compañeros, océanos únesenos. Vale. Non Bueno, se Dimos van dar unhas compañeros. palabras en elfo a modo de saludo cordial e faivos un xesto de agradecemento e saúdo porque o rescatachedes ao fin de contas. Podeslle dicir aos teus compañeros que agradezo moito que me houberdes salvado aquel día. Teño unha Está deuda moi con vos. agradecido de que lle hubiéramos salvado a vida. Dille que era o mínimo que podíamos facer. Señalo e dixolle de que era o mínimo que pudéramos facer. Ah, por favor. Tanta mobilidade estes días e máis de alguén que non me había coñecido previamente. É algo maravilloso. É algo que pouco se pode esperar no día de hoxe. Con máis Vai razón un para xesto. facelo. Doulle dúas palmadas na espalda. Veña, únete a eles. Non falan o teu idioma, pero intenta poñer ansia nos gestos. Sí, Usado estou me lenguaje, quedando. Durante estos últimos 12 días estou aprendendo a lingua. É un pouco. Di en común complicada. Sí, moito uso da lengua. Por Lengua complicado. Sí. Di así. Pero yo entender algo. Mi má fala castellano, chaval. Fala castellano, sí. Pero no fala castellano, no español latino. Ah. Vale. Ben, Pois... o pois plan, océanos. Díjolle, vamos ir a Oceana. Sabemos onde está. Vai a ver Dille que vamos a ver os seus amigos lagartos, homes que estaban con él. no, a verdad é que os No homes barco lagarto non son os estaban no meus barco. amigos. Estaban no barco. De Igual feito, igual que os piratas. a relación que temos cos homes lagarto, ou polo menos a nosa tribu, suele ser bastante delicada. ¿Por qué? Bastante delicada. Estou respondendo como se si estuviera entendendo, pero imagínome que Martín me está Sí, traducindo. sabes, para que Martín non este cada 4x3 dicindo por Sí, sí, tal, non sei que, tal. Non podemos Bueno. comprar un pergamino de entender este home. Comprender lenguajes. Comprender Non lenguajes sabemos. a esta hora do día, nesta época do Nesta ano. época do ano, concentrado exactamente na tua cociña. Algún de nós ten conocimiento sobre a Tiflin que ten os objetos mágicos. Sí, Sí, Lara. ¿no? Lara pudo presentarlo en calquer momento. Eu creo que declaráramos Podemos eso. ir a preguntarlle se ten. Por De suposto, feito, cando pasades falamos pola de calle comprar Especia. cousas, alguén Pois comprou creo guíanos que algo Lara. mágico. Alá vamos. Sabedes todos quen é Xenros. Podedes comprar objetos Vale. mágicos. Pois vamos ali a Sotaxendos. Vamos a decir que vai a ter o obxecto para que o man poda falar idiomas de puta madre. Pero eso só le can. Bien. Ben. Vamos, canto vale. Vamos a miralo. Se non Isto apuro... é todo momento comprar. Vale, dadme un segundiño antes que nada, porque Eu prefiro poñer a escena. Dime. Que dixeches, Tania? Mira, ves, comprender idiomas. Aquí que o meu fin- pergamino. Tens un pergamiño de comprender idiomas. Sí. Entón Vale. xa non fai falta nin ir a Sotaxendos. Pero a ver, o pergamino dura X. Sabes Claro. que vou entender 5 minutos. E o resto do viaxe que non ten fago. por que ser ahora. Usámolo cando sea Claro, pero necesario, estaría- sabes? pero Cando estaría ver- cheguemos a Sontos Lagartos. Pero podemos mirar se ten algo que lle dé o comprensión un pouco máis extensa, ou un pouco máis duradeira. Porque senón vai ser un coñazo. A ver. Porque se ti non estás quedas, imagínate, Gabriel Glifo solo con non él. ten problema en facelo. Martín se che di non se vai gastar os cartos en esa puta merda.
Quero mirar canto vale. Vai valer 2000 pavos. Va, vale de carallo, Antonio, o sea, aí cuidado, Vamos a mirar canto vale. E despois Según o diremos que vale. no gracias. Que nivel é o hechizo? 2. Sí, creo que sí, ¿no? Non sei, perdín a folla que tiña aquí fora. ¡Ah! Aquí. Donde está a info? Ver elemento. Mira, e tedes a poción de Nivel un. comprensión e o casco de comprender lenguajes. O casco Vale, de porque o comprender feitizo de nivel lenguajes é un common. Un common. Common, Aileen. Un common, o sea que 500 pavos polo menos. Touché. Bueno, non son 2000. Non son 2000. Non son Pero 2000, son comprender 500. lenguajes non é que o Océano se poña a falar e o entendades, é que el vos entende, Sí, sí, claro. que é distinto. E este Non é non se vai tontos. non se vai meter en problemas por andar buscando cosquillas aos hombres lagarto. Pero non Agradezo a súa consideración, mas eu era un enviado da miña tribu para recabar información de por que eses barcos se acercaban tanto ás nosas vivendas. E agora, se están os homes lagarto envoltos, teño que asegurar de que tampouco sexa unha ameaza á miña vila. Solo vamos a asegurarnos de que hai paz entre todos. Non vai haber conflito. Se fai Non importa falta, que veña. axudareinos, pois con vos teño... E ves que si, Unha lle deuda costa de incluso de sangre, explicar, sí, non? Eu entendo. Ves, pois eso é o que che di... Eso é o que che di Glifo, non, Mirrin? Está che traducindo que el ten como unha deuda personal con vos. Vos salváchelo da morte, da desnutrición, de todo. De todas as accións. Que ten unha deuda con vos. E que se fai falta, el porá a súa vida, dado que podía habela perdido, e vos a... ya dechedes. Moi ben. Aparte de que quer saber que é o que pode isto implicar para a súa propia tribu, para a propia vila que ten eles. Vos estades interesados na vila de Salmars, ele está interesado na vila de Oceanos. Os Manaen, divos o nombre. Bueno, entonces, estamos listos. Ou queres seguir Querede- mirando tienda? Queredes comprar algunha poción por si acaso? Eu só teño 3. Pilabas, Mirrin. Eu teño que facerme basura, teño demasiadas cousas. Eu tamén podo ser a vosa carga se me queredes que eu leve algo. Podo levar cousas. No, tranquilo. De feito, teño cousas aquí que non sabía O nin que que vou levaba. facer? Levo unha botella de albariño en riba. 18 Era de miña. peso en racións, 19 de peso en disfraces. Tiene Vou 3 listar. disfraces. En disfraces. Mira, Gabriel, pues non o sei. Pues non o sei por que Es la- estás. Es la reina de la noche, tío. O sea, Reina, por que, non. por que vou carregado hasta arriba con mierda? O man, Vou quitar dous disfraces, porque isto non ten sentido. A ver, Bueno. eu si que es... Oh, man, creo sabes, o peor é que é un fucking home lagarto. O sea, un fucking Dragonborn. Eu si Que que disfrace, podes bo, guardar porque- no meu morral. Moi ben. Que creo que ali non pesan. A ver, tes unha bajo holding, o sea, vas a poder poñer aí cousas bastantes, vale, Pero- o sea... Por eso yo ofrezco a Gabriel que si quer guardar algo aí... Tiene armadura que ligera guarde. bella tamén. Que son 10 kilos, aquí o 10 de peso. Facede o couso de comercio. A cousa é, ides pasar onde está Xendros? Vamos, veña. Vamos a Sotexenos. Saludámoslo. Vamos a ver que nos ofrece. Vale, puxen aí a mula porque pensaba que ibas a sacar, tío. Que Vou con ela, doulle un paseo con ela. Dalle un paseo, porque ao mellor vai moito tempo tal. Sí. Sí, parece que tiñades ganas de verme. Como vos podo axudar? Sí, mandando mierda aquí a Desde nada. logo, Xendros, doulle man. Dache un Porque bo non sei apretón onde de me mans. vai, aquí. Eu apreto máis. Se lle Cajo rompo a man, na puta. rompo lle.
No, no, aquí non rompe nin que man, hostia. Queríamos mirar o que tes en... Que é o que buscades? A curiosidade. Creo eu. Miro para elar, mirar o que tiña, non? Espera. Kiki, como paso isto á bolsa? Abaixo de... Ah, a bolsa. Rastro. Se tes un objeto, literalmente podes darlle doble clic á bolsa, ábreche un diálogo donde podes arrastrar cousas. Se queres comerciar con Gabriel, abaixo de toda a esquerda, solicitud de No, comercio. no, xa estamos comerciados. Vale, vale, guachi. Vale, xa acabo de ver. Vale, ben. Xandros vai vos explicar moi sinceramente de que pode acceder a todo. Que pasa? Hai objetos que ao mellor ten que pedilos e ides tardar días hasta que vos chegue. Pero que tes ahora? Claro. Que hai no escaparate? Bueno, deixademe ver por aquí a ver se podo ver algo interesante. Cal é algo interesante para vos? Algo que se poida comprar? Claro. A Sí, que preço porque estamos algo- falando? Non sei. Canto tes, Lara? Depende do que nos chame a atención. Pero cantos cartos tes ahora mismo? Así, a primeiras creo que 250 monedas. A primeiras. Pues tiñedes que haber aceptado os 300 euros. Eu dixen a primeiras, non dixen que fora que todo o que teña. Que diré... Ben. Vai vos sacar un caldeiro. Oh, yes. Vai vos sacar unha varita. E vamos a decir que casualmente ten o yelmo de comprender lenguajes. Veño. Ora teño unha daga. Podo apuñalar xente. Como? Perdón, é que Gabriel mandoume a súa daga. Perfecto. Podesme repetir o que había, aparte do yelmo de comprender lenguajes. Hai Un caldeiro, unha un varita. caldeiro e unha varita. Esta señora non ten tienda, non se abre. No. Vaya. Literalmente, A varita de que? os juntades os únicos que non teño, me cago na puta. Bueno, é unha varita para... Que es que che moza, o que fai? Estaría ben. Vale, ves que vai a Hazme o teu gastar saco unha de das dormir. cargas. Fai... E lanza... Unha rede de telarañas. Xa non ten unha carga máis. O pote ao mellor si que vos pode interesar. Está feito de cobre. Bueno, por o que me teñen dito, se lle botas agua e faz unha cousiña máis durante un minuto, transfórmase, bueno, nunha comida. Sirve ben para cando non queres ter racións. É algo caro. A comida infinita págase máis cara. É un pouco burro ese tío. Non me chama nada a atención. O yelmo de comprender idiomas. Bueno, é algo que tiñamos por aquí. A xente parece que non lle acaba de convencer moito. Deixaría bolo en uns 500 peças de ouro. Demasiado. Persuasión. Non vai a ser fácil. Maldita sea, eu non sei persuadir a ninguén. Tedes aí o mirri. Tes algún anillo? Que se che mirando. Anillo. Sí. Que buscabas exactamente? Pregúntache. Algo que me axudara a moverme mellor na auga. Un anillo para nadear. Vale. Non teño nada aquí ahora mesmo, pero... Bueno, por o precio correspondente podo che traer uns días. Entonces nada, porque me faría falta. Para ahora. Canto costa?
Vamos a ver. Ai, déxame mirar. Vale, é un anel que che dá unha velocidade de nado de 40 pés. É un common, máis ou menos o mesmo precio que sería o casco. Un common era 500. Sí, 500. Dixestes que o casco valía 500. sí. Estou olvidando. Sí. Escoitas javiotas aí de fondo. Que facedes? Eu miro para aquí se... Non, non, xa dixen que piráramos, se queríades. Pois vámonos. Moi ben. Vamos deixar a mula de Martín e marchamos. Sí. Vale, Unha Perfecto. pregunta. as que Diga. queirades. Ese token é a mula de Martín. Sí. É a mula de Martín. Sí, dixo antes. Porque ten un puto token horrible, tío. É a mula que está feliz de estar ao lado. Feliz donde? Estou feliz, joder, está un pouco mal porque xa é bella. É un martillazo na moi cabeza, feliz. yo. Ten moitos anos de combate a volta. É moitos anos, É moitos anos. Man. Non te metas con o meu slave. Dixo. Vos veu máis fiel compañeiro en todo este tempo. Moi ben. Vamos a seguir de Salmas. Non nos fai falta andar con máis historias ni ningunha mamahuevada destas. Vale. Vamos a utilizar nin máis nin menos o token de Sleipnir. Vedes o mapa, non vedes as cousas negras? Pregunto vos. Non Que vexo vexo todo en nada. negro. Bien. Como o bien, meu futuro. Bien. Clásico, sobre todo a gente que se vai casar en... En Que breve. meses. Vale, dale un momento. Vou-vos a dar visión, porque suele ser mellor que poñer a Sleipnir e que de visión máis que outra cousa. Vale, dá un momentito. Vamos de velo, visión anable. Vale. By anyone. Vale, dá un momentillo. Vamos a cambiar. Será ese anyone. En ese... Permisos. Outro novo compañeiro. Vedes ahora? Eu vexo un puntiño Sí. pequeno que pon Salmar. Esos Salmars. Vale. Sí. E se movo así? Sí. Xa mula de Ves Martín. que- No. ves que- Vale, perfecto. A mula de Martín é o grupo. Vale. Sodes Mula de escoltados... Métete dentro do personaje. Gabriel, ahora eres parte da mula de Martín, parte del barco. Ben. A idea, basicamente, é que a persoa que contratáchedes para que vos mova co carro vai polo camiño, vale? Ata que vos acerque o máximo ao que serían as cenas. Vale. Vale. Problema, non hai unha ponte que permita ir de maneira recta. Polo tanto, ides a ter que seguir o camiño e logo a partir de aí ides coller un desvío. Isto implica que vai a tardar un pouquiño máis, pero tampouco moito. Polo tanto, Non sería máis Cada- fácil cruzalo co barco e despois ir en carro. Sí, podemos facer eso. Vamos a hundir a vida aquí, que pola súa cara, veña. vale, facelo, Estilo, dame cruzamos igual. o pequeno chisme e despois vamos en carro. Poñemos unha embarcación de mierda para que pasedes por outro lado. Va. Como que de mierda. Merecemos unha embarcación mellor que somos os héroes de Salmars. Unha embarcación increíble para mover o carro e para que podes pasar ao outro Tampouco lado. non somos nobles aquí ni nada, Decente. Pero eu bueno, pasades o carro por onde nos andas. Pero, vamos a decirlo así. Ya está, home. Que non fai falta que o carro vaya por un camiño feito. Con que vaya sobre terra e non vaya escalando as Vale. montañas, chéjalle. Vale, polo tanto, na infinita sabiduría de atravesar o río a través dun barco para que o carro nos deixe ali, chegades aquí, vale? É unha zona que pouco despois accedemos á montaña, pero sabemos que o que sería a ciénaga de Hull está todo recto, todo para arriba. Non é o norte, vale? Neste caso sería o oeste. O norte é o que temos á dereita, arriba sería o oeste. Vale, está girado o mapa. Tuxe. Polo tanto,
Cada hexágono pequeno son 6 millas. No, Ok. son 3 millas, 6 kilómetros aproximadamente. Fixemos os contas antes, eran 4,8, pero 6 4,8. kilómetros. 6 kilómetros, non hai ningún tipo de problema, vale? Ben, en principio, para que cheguedes ao sitio donde o personaxe de Glifo estima que pode ser esa guarida, non? O sitio dos homes lagarto, deberíades de tardar nun día, vale, ni máis ni menos. Co carro un pouquichiño menos, pero a noite dela ter que pasar fora. Por lo tanto, Moi ben. É zona xa de mosquitos? eso que vamos a ir agora. Vamos a andar un poquinho para aquí. Despois de un traquetreo, un camiño que está improvisado, uns desniveis que suben, baixa, podedes ver as montañas e ao outro lado o mar azul, como se estende no horizonte, como o sol vos acompaña nesta mañán, porque saídes de mañán, saídes de moi mañán. Bueno, moi mañán, pero moi mañán fuchedes ao consello, e iso entendo. Ata que chegades a un punto onde o carro non pode continuar. O home que vos transportaba de aquí empezan as cenas. Polo tanto, ata aquí onde podo chegar. Despois Vale, disto pois tedes que moitas seguir vos. No, grazas a vos. O ouro vai entrar ben. E tanto que sí. Deixa vos solos. Agora só estades volos 4, contando océanos e os vosos pés. Vos me decides. Entendo que queredes seguir recto e continuar o camiño. Non está posta a música. Compensa non seguir o camiño. Non é camiño, esa é a trampa. No. Bueno, pois Vale. seguiremos o non camiño. Perfecto. Claro que non hai camiño, non ves que tuvo que dar volta ao carro. Vale, Martín, eres ti o que interpreta o mapa? Sí, claro. Home, é o cartógrafo, quen iba a ser senón? Vale, podes utilizar as ferramentas de cartografía en vez de facer unha supervivencia. Asegúrate que as ferramentas de cartografía teñen a tirada correspondente, porque ás veces sale solo con inteligencia e cargas en todo un pouco por riba. Sí, está con inteligencia, debería ser con wisdom. Eso é o que me refería. Modifico, podelo Como- modificar dándolle a rodinha. Editar... Wisdom. Eso é. Os pantanos son un sitio curioso que parece que está desprovisto de a vida salvaxe que vos esperaríades no camiño, nos montes e nas... bueno, donde acabades de vir. A oscuridade e a néboa é algo que parece que predomina o ambiente. É unha pena, porque escuitachedes algunha vez historias de que estes terreos non eran así, de que hai moitos anos, ou incluso séculos, isto era un bosque donde aquí vivían outras xentes, incluso a mellor outra civilización. Sucumbirían co paso do tempo, sucumbirían con algo que se botou en riba deles, ou incluso a mar. Ben, tras un tempo de camiñar e unhas cuantas ras polo laos, quen o que iría primeiro? O que interpreta o mapa, supoño. O que interpreta o mapa. E detrás? A mula, vai primeiro a mula. Si non hai mula, Mula non vai con nós. No, a mula vai en espírito. leva Martín un Por que esa dibuxiño dela foto colgado do puta pescozo. mula, tío, que horrible. Leva un santiño da mula aí. É un sentiño da mula, joder. Vale, a ver. Yo leo el mapa e ella conduce. Ves? Ella me guía. Eu que digo que habería que ir con moito cuidado, porque vamos a acabar unha fochanga desas horribles e apestosas, sabes? Cheos de malaria e todo. Non, home. Menos mal que tedes os ungüentos, porque É o momento de tomalos. é o momento de tomalos.
É un sitio que fede. A Océanos falle falta enguento. Sí, sí que lle fai falta. De feito, cando os ve aplicar vos, vedes que está peleando contra os mosquitos, apartándoos, tal. E pedir, tedes un remedio No, para eu iso. ofrezo yo, sabes, directamente, xa non espero. É por irme quitando Se aplica. ungüentos. Ves que se aplica esa cousa viscosa por todo o corpo, normal que aparte os mosquitos. E irá Viscoso, pero duro. sabroso. Ben. Uno. Martín, Dime. hasme tirar ti. Se quedaste primeiro, o dado de 20. Vale. Dado de 20. Caso 20, Mira este dado, mira cómo gira. ¡Fua! Pero es aquí un 14, ¿Por qué te botas a Sí que se caches. Sí que se caches. Ben, 4, 14. o que vai de primeiro, por favor. Vai me tirar unha percepción. Jesucristo. Non vexo nada. Absolutamente. Os teus compañeiros van confiados porque de ti noite. eres o que ten o mapa. O atardecer Vale. ainda non é de noite. Van confiados porque ti és quen ten o mapa, non? Ti és o que conduce. E quizáis pode ser tema da néboa, pode ser... Estás confiado. Vas co espírito de Sleimir aquí acompañándoos, non hai nada que vos poda impedir conseguir. Mientras pasa esto voy yo diciendo, pues esto parece tan fácil como cando vou en barco, A ver, non vexo moita diferencia. É verdade, é verdade, é verdade. Ninguna. No hay ningún token en escena visible. Sí, sí. Vale, asumo que debíades de estar vendo en completo a oscura. Non é así, lóxicamente, porque aínda temos o día ao noso lado. Dame un segundiño. Aí o temos. Aí está. 0 aquí e 200 aquí. Vedes agora ben, verdad? Sí, Vale, eu polo menos. os demais tamén. Sí. Estamos todos xuntos. Vale, formádevos. Ide na formación que ibedes. Fila india, tal. Poñedevos como vos gustedes. Grifo atrás, ao final, ¿no? En plan, bichis... Eso é atrás. Claro. Vale. Pues ponte Pensaba que diante. eso era diante. Vale. Bueno, sí, vale, interpretino de esquerda, o sea que sí, sin problema. Non dixeches en que dirección íbamos. Ben. Dades vos conta de que empezades a pisar pedra, vale? Parece que este camiño é o suficientemente antigo e resistente como para que aguantara o que lle viu en riba. A redonda vedes os típicos arbustos, as típicas augas pantanosas. Isto que sabedes que se metedes aí o pé teríades dificultades para poder camiñar. E escoitades na distancia os típicos paxaros, a fauna que está por aquí que é moi hostil. E entón, de súpeto, poderíamos decir, de entre a maleza, sai un home lagarto. Só un. É bastante grande. Feito, vámoslo escenificar aquí para que sexa máis divertido de ver. Quedas vos mirando, levantando o escudo contra vos. Onde está o me lagarto? Non o vexo. Aquí. Ah, esa cousa A verde que izquierda. apenas se ve. Aí o Opa, tedes. Home, Vale. está no pantano, non tendrás que camuflar. Sí, sí. cuidado, Vale. un nativo. Fálabos en dracónido. En dracónido. Eu non falo eso. Eu Saludos. tampouco. Estranxeiras. Atrás. Pensei que preguntar se eras trans. Es trans. Ei, Claro. Trans. no. Non son. Pero fálabos en dracónido. Estamos traducindo Mirrim, verdad?
Me lo voy a pensar, de Deduzo. momento no. Ah, vale. Estades en territorio que non é vosso. Mirrin, que di? Solo vedes un. Está demarcando o seu territorio. Vale, pois explícalle a situación. Como se chamaban os homes lagarto cos que falamos? Non me acordo. O sea, Pero dixéranos os nomes. Vimos en, sí, díxemos a mí. en representación de dos jefes de Salmars, porque están preocupados de que sospeitan de que vos está desarmando. Estoy mirando. E dixo así. Vais a acercar un pouco máis mentras mantén o escudo alzado. Escudo feito por algún resto de algunha criatura de por aí. Podelo percibir un pouco mellor cando se acerca. Parece como se a néboa se disipara e che deixara verlo. Unha tartaruga. Non creo que ese tal jefe de Salmars sexa conhecido na tribu. Cales son Glifo, as como vosas se chamaban? intencións? Como se chamaban os dous que estaban no barco? Eran 3. 3. Tres. Tres. Eu digo o nome, porque eu non me acordo. Achua. Pero Glifo acordas. É verdad, un era... Sei que fixen un chiste porque dixe... Ai, Sí. Javi, como se llama el pato de One Piece? Como? Garú. Un era Garú. Correcto. Achua, Garú e Mirrik. Creo que tamén. Vale, pois eu digo que temos que falar con Garu. Dille que vimos invitados, lle vou dicir, por eles. Ves que se saca a lingua. A lingua bífida que ten. A modos, os modales. Mi madre era unha santa. Pareces que sabes nuestra lengua. E sabes os nombres de algúns. Este fala con máis seseo que os demais. Non te ofendas, pero creo que son máis cercano ao noso ancestro común que ti. Pero... aí a supremacía da raza, cuidado, Non acaba de entender Primer moi fallo. ben O que quer dicir eso? o que te acabas de decir, tiño cámara. Acabo de facer un viver fallo. Sí. Ahora probablemente no. Soy un dracónido, que quieres que te gane? Así. Eso. Só se ve isto. Pero podeme dicir hola, Lauriña, a min, si quer. Laura, di hola. Hola. Aí estás. Hola, Laura. Dixeron che hola. Dixo che Tania hola. Ademais. Ben. Mirren, Dedos de chouriciño. non acaba de entender moi ben a que te queres decir con isto. Parece que está moi enfocado en saber se va a ser unha ameaza ou non pa os seus. Extrañoulle moito que falaras de 3 nomes que lle sonan. Pero ainda así non acaba de estar convencido. E que traedes? Vamos a ver. Diríalle, vamos a ver. Somos 4, ti eres un. Se quixéramos facer algo, xa hubiéramos feito. Estás en desventaja. Estás seguro? Non che vai a entrar ao trapo, parece. Pero non o amedrentas. Non estou amedrentando, sempre te estou dicindo. Pois o que lle dis non lle causa ningún efecto. Sigue estando aí. Ti me Este dis. señor desconfía das nosas intencións. Vale. Vou a deixar as armas, o sea, a cousa, o sea, o tridente no chan.
Ajá. E vou coller unha ración. Vou na comer. Unha das carnitas estas. Sí. E voulle Quitas a lanzar mirada. o outro gacho. Vale, cando lanzas, despois de comelo, acércase lixeiramente, sen baixar o escudo en ningún momento, arrodíllase, mantendo o escudo en alto por se facedes algún movimento, e agarro. Vedes que lanza esa ración a un dos matorrais que hai nas cercanías, e Mirrin escoita que o comproben. Dai un resultado positivo, indicando de que é comida. Podedes facer unha cousa. E así probades que sodes vos e podedes vir á tribu. Es que se acerca un pouco máis, baixa as armas. E de feito vai a facer algo similar ao que fixo o glifo. Vai deixar o seu garrote, o seu heavy club, no chan. Vai a manter o seu escudo na súa man esquerda, vai acercar a vos. Vais estar dirixindo ao glifo, ainda que non o entenda, pero ti Mirrin ti valo entender. Se sodes vos, podedes nos axudar. Entón nos levaremos a casa. Levaremos Vale, vos axudar a con casa. que? Temos uns veciños molestos. Moi molestos. Vamos a ver que é o que salen os seus veciños. De feito, vou a facer en privado. Tu foi o 14 que tirei. Sí. O 14 é literalmente que lle toquen os homes lagartos. Só é unha tirada de 20. Como? Que non a entendín. Canto se leva? Eso non o vimos. Ah, Eso fixo Bien. en privado. Maldita sea. Literalmente saliu como o libro lle justa. Increíble, non entendo nada. Bueno, xa está. Como Hai lle custou uns ali? homes ras que nos dan problemas a un camiño que temos que vixiar. Se vos acabades cos homes ras, os expulsades, nos acompañamos vos á nosa casa. Sen que problema. idioma falan os homerras? Home, ra. Crack. Facho o gesto. Vale, contolle isto a estes señores, en plan, venga, Oye, Mirrin, pregúntale se hai algo máis peligroso que non conlleve exterminar unha tribu, a poder ser. Obsesión tan todo o mundo con exterminar neste xogo. Sí. Pregúntale se, aínda que sea máis difícil. Vale, pregúntolle eso. Podemos levarvos aprisionados e requisarvos as cousas. Entonces tería que pensar si sodes vos ou no. Pero non sei se estaredes dispostos a que vos saque todo o que teñades. Miro por os meus compañeiros. A ver, tiveste tan seguro como para confiar en eso? Non, pero tampouco quero eliminar unha tribu porque é un inconveniente para A eles. eles. Pois se súa mentalidade de eliminar unha tribu porque é inconveniente para eles, eu non me fío moito de desarmarme con eles tampouco, Podemos pedir ver a Garú. Só fixen. É que che dixo.
Non se fía. No, dixo que aquí non pasa. Podo tirar unha percepción para ver cantos Nos homens lagarto rodean. hai aquí. Xa tiraches antes. E podo tirala eu? Vale, tira con desventaja. Donde teño percepción... eu non percepciono nada. Control. Para tirar con desventaja. Control. Pero que me tires. Vaya, desventeixeime, non vexo nada. Vale. Que me ides facer? Decidime. Que opinades? Cal é o problema exactamente que teñen que os homes ra? Porque ao mellor podemos solucionar diplomáticamente. A ver, sí, pero falan homes ra, que teñen unha cultura extraña. Ao mellor o noso amigo oceánico coñece a forma de falar con eles. É un Non ser. creo, penso que solo Iba falan... a ser un pouco racista dicir é un ser da auga con outro ser de auga, malo se. Espera. Pero temos unha poción de... ou un pergamino de comprender lenguajes. Eso serviríanos para falar con os hombres lá, non? Pregúntalle aí cal é o problema que teñen cos hombres rana. Que problema tedes cos homes ra? Muy fácil. Nós temos que investigar e vixiar camiños. Os homes ras atacan-nos. O rei Ra ataca e mata a moitos de nós. Estou falando con dos do Qatar. Vale, pregúntalle se convencemos o rei de que non ataque os lagartos e lle vale. Eu creo que son sí, sen preguntarle moito. Si eso non nos mata, creo que debería de valerlle a nosa reina. Vamos ter que ir ver os homes ra. Pregúntalle onde están os homes ra. Onde están os homes ra? Ves, vais facer unha señal. Hai que meterse máis no pantano. Hai que meterse un pouco nas profundidades. Vaivos a describir a súa maneira, vale? Vaivos a decir, tedes que seguir todo recto meténdovos nas aguas pantanosas. Entón, cando vexades un árbol demacrado, pronto chegaredes a un edificio derruído. É aí donde suelen estar. Vale, indicacións ABC, sabes? Sí, moi simples, pero efectivas, para o que ve. Entón pretendedes ir negociar cos homes ra primeiro. Sí. Uf. Vos me diredes. Vos me diredes. Pregúntalle se van a esperar aquí. Vai vos a facer señor que sí. Estou esperando aquí mi rinfale. Pregúntalle. Estaremos. Siempre y cuando no se haga noche. Yo tener que volver. E vos os ojos, sí. Eles teñen que volver a súa zona. Fan campamentos por aquí, pero non van a estar na mesma ubicación exactamente. Se Pero se temos fan, que facemos? Se lle tardades 3 días non vai estar, o que quere dicir. Vale.
sea, Moi ben. Vamos para lá, Mirren. Vale. moi bien. Dices a continuar as indicacións do man? Non me fío moito, pero... Adiante, veña. Que é o peor que pode pasar? Que morraces. No, non creo. Se ti fíaste desta xente... Do somos lagartos. Grifo. A ver. Eu creo que toda a xente merece unha oportunidade. É solo porque as cousas parezan mal, non quere dicir que sean mal, senón que normalmente son prejuicios ou teñen un aspecto extraño. Ademais, nós viñemos a chamar á súa porta sin avisar, sabes? Se for un guarda e vexo 4 personas armadas cruzando o meu territorio, tamén miraría que pasa. Sobre todo cando se están armando por algún tipo de razón. Oye, Martín, podemos preguntar... Glifo. Merda. Glifo, podes preguntar aquí ao noso colega Oce que opina de todo isto? O C. Oce. Que opinas? Explico yo que está... É que chamarlle Anus parecíame demasiado extravagante. O Ceorto chamámoslo. O Ceorto, la puta madre que me fixo en Vale. bicicleta. Non se chama Oceanus. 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 Non, debería ser Oceanus. Porque é ben do latín. Oceanus. Veña, basado. Explico todo o que pasou. Vamos ir a falar co homes tal, ti que opinas? Creo que deberíamos de ser precavidos. Os homes ra do pantano non son tan parvos como outras especies e son avariciosas. A mellor poden dar algún problema. Avariciosas. Avariciosas é Pois a palabra veña. que dice. Comento isto. Digolle a Lara que teñamos cuidado, que os mans son Repugnantes. repugnantes e avariciosos. Maldito repugnante. Como diputado do PP. ¡Ah! No, que isto queda en YouTube. Non vou poder ter un cargo oficial. Aquí que tampouco, gracias a ti. Ah, Basta, por favor, basta. Ben. Tras veña, un tempo. móvenos. Tras un tempo que estades movéndovos, chegades ao que sería esa árbore, non? De feito, tedes que meter os pés nesas augas pantanosas e Que podes árbore? ir notando como Aquí pouco está a pouco, demacrado. correcto, como pouco a pouco os pés vanlle costando máis moverse, non son movimentos tan áxiles, é difícil andar aquí, é un terreno complicado, vamos a decirlo. Pero aínda así, os sodes aventureiros, aguerridos, poderosos e capaces de sortear calquer mal que se vos poña por diante. Vedes? Sí, hai como unhas columnas negras, non? Sí. Si, hai moitas cousas por aí. Vexo raniñas, é unha que saúda. Se vos fora unha. Non saúda, ten unha certo, cousa na man, que triste. Armas. Bullywug Warrior. Poderían ser amigos, mas non o son. Non o sabemos, aínda non falamos con eles. Estásme facendo spoiler. Víchedelos. Vamos a darvos a oportunidade. Vamos a decir que estades na distancia adecuada e me tirades todo o sisilo. Ahora un 14, Impresionante.
Exacto, tiño un 14. E ahora un 18. Espera, Falta Gabriel que está facendo algo. estánlle chamando a casa. Vale, pois vou aproveitar e viño agora eu tamén. Ok. Man, estou intentando sacar o 20. Un 20 foi, Eu non vexo. Ah, mellor porque tiño desactivado para que non me spamen os dados. E agora? E se poño un de 100? Fuá! Mal fixaste sen poñer os dados. É boísimo. Pá, mira, tiro un sigilo eu. E tendría Gabriel ou un 18 ou un 20. Porque Gabriel ten ou máis 6 ou máis... ou máis 8. 6. Porque se ten máis 4 de destreza ou máis 3, non sei que ten. Despois, media proficiencia. Gabriel, socorro. Sí. Ten 16 para arriba. Que nos van ver Así. que uso aquí un 10. E océanos ainda non tirou. Océanos. O pobre diablo. Non é que teña. Non é que sea o mando sigilo, Bueno, tuve un punto máis que a ti. Sí. Menos mal que aquí vai pola baixa, Pois... meto unha poción de falar, non? Non, é de comprender. O sea, ti cando tomas Vale, comprendes vale. calquer linguaxe, pero non quer dicir que o fales. Claro. Pero... Porque así non por é lo o menos. feitizo de nivel 2, é o feitizo de nivel 1, como che dixo Tania. Sabes o Coño, rollo? pero mellor saber que me están contando Que non. non. Sí, tamén é verdad. Dios. Jesucristo. Disculpad esto de volta. Non pasa nada. Tania está. No, ainda non. Pois tíralo. Mamañemo. Tira sigilo. Tira sigilo. Tira sigilo. Sí, sí, pode ser. Vale, perfecto. Vamos a advertir. De feito, ides a avanzar un pouquiño ese tal, empezades a croar das ranas ao unísono. Cra, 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 cra. Parece que están intranquilas. Fan xestos de home ra. Xestos agresivos. Mentras golpean cos seus pauiños o chan. Vale. Vou mirando aquí. Hai algo que vos chama a atención, que é que un deles é bastante máis grande que os demais e vai montado en riba dunha ra xigante. Hai outro que, aínda que é un pouco máis achatado, está ao seu carón facendo outro tipo de xestos e sonidos. Parece que teñen unha estrutura, bueno, o que deducides é que o manda máis é aquel que está en riba da ra. E ao seu lado debe de ser unha figura, súa man dereita, conselleiro, ou, non sei, a consorte. Mi má veuno. Veuno. Hay demasiadas ranas, tío.
Vale. Vámonos acercando, hijo. Vin detrás miña. E o problema de eso, de que non entendo que ten. No, tomín eu a porción. Porque non estabas, basicamente. Vale. Feito, vamos facer unha cousa. Vamos dicir que esta está máis de 3 pés. A rasa que sendo grande. Vamos a reducirlle un poquichiño a escala. Ten un gemelo. Este, vamos a ver que é un poquinho menos. A verdade que son... Ves que empezan ra, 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 ra. Estamos mirando a vosa dirección. Uf, a océanos Espera, costaría estes non andar, son non, os... contanos. Estes son bullywugs, non son... Os outros Vamos. mamaovos. Como outros mamaovos que dis. Son a mesma que a rana... Que a outra rana. E os dibuxos son distintos, pero son todos bullywugs. O que pasa é No, no, que no, un é de 2014 e outro é de 2024. Por iso ve tan distintos. Se dis eso. No, eu dixo de... Non é a rana de Ceros. No, no, no. No. Por eso. O que pasa que é o iconito que poñen a Giant Frog de 2024. Vale. Podedes vos vir acercando, cabrón. O sea... Vamos a mover el ara para ali. Sí. Parece que advertiron a vosa presencia e están facendo un círculo como se fora unha... Pregunto a mi Rentí, cando vas falar con realeza, con que ámbito vas? Como eu explico? Botei. Que ámbito? Dis como tratar a estos? Non sei. Volveu. Con suposicións e nunca con afirmacións. A non ser que queira ser agresivo. Vale. Hola. Alfa vos. Parece que a súa voz se oculta entre os berridos das ras e os golpes que dan con súas armas no chan, nese pouco cimentado, nesa estructura que aínda se mantén co paso do tempo. En principio escoítalos, non? Sí. No. Valor, prueba, valor, prueba, valor, prueba, están todos así. Valor, prueba, valor, prueba. Vimos vir ao rei. Mostrar reverencia. Ou algo así. Non che escoita Feitesía. desde aí. Quero que te poñas aí. Quero que te poñas aí. Quero que Pois se poñan veña, home, todos vou aí. aquí, E o joder. océano se compeña, che, hostia. Estos compañeros aí. Se non van che ir a escoltar as ranas. Vamos a ir a apuntar cos seus pinchos para que vayades pa aí. Punto no que quero. A mí dá medo ese pincho. Eu teño un pincho máis longo. Teño un pincho moi longo. Non, ti tes un louz. Es que apuntamos cos pinchos para que vos pejedes os vosos compañeiros. Tentanos poñer en zona de área, Vamos poñer aquí. Oh! Non queda onde eu quero. Meus compañeiros, meus súbditos. Fala a Ra que está en riba da Ra xigante. Eu, Gulpagor, fun capaz de traervos a estas xentes como proba para ver quen se queida co tesouro que atopamos. Isto vai ser unha proba de todos. Unha proba de sangre e de supervivencia, pois os máis fortes serán os que Iso- críen. Estámoslo entendendo? Solo Martín, con glifo. vou dicir, espera. Como Súa sangre? majestad.
Ves que hincha... Sí, Podemos Se queda intentar mirando. solucionar isto de forma non Pacífica. violenta. Estás lle falando en común. Sí. Non che entende nin jota. Oh, meus súditos! Escoitades os berridos aberrantes destas dicindo que criaturas enviadas polos mismísimo Deus Ra xigante. Están Arra dicindo algo de cornuda. que vamos a botar un combate ritual para ver quen se queda cun tesoro. Eu intento Pero lles super dicir que no, pero non entenden nin pito. Como que non entenden? Pero ti non tiñas un chisme de entender. Sí, pero só los entendo eu. Eh? Que só lo entendo Entón eu. procederemos os Espera, guerreiros. Ei. Tiro unha moneda de ouro. Non fagades caso a estas triquiñuelas. Os deuses estánnos enviando unha proba. O tesouro é moito máis grande que esta moeda que sortan. Meus súbditos, que os deuses nos estén mirando. Boto unha traumaturgia. Que faz co Bueno, traumaturgia? elementalismo. Traumaturgear. Para que vaya así como... Que se mova o barro o meu... Ao meu alrededor. E faja unha... Ben. Vámolo a facer dunha cousa bastante graciosa. Quero Unha que escultura dunha rana. entires intimidación. Mima! Intimidation. Puta madre. Teño moita intimidade. Así lo hizo. Vale. Vos podedes ver como glifo, que eu entendo que é así, corríxeme se é o contrario. Estábos dicindo que estes homes ras vos queren utilizar nunha especie de competición ritualística para ver quen se queda co tesouro, e de repente ele é capaz de facer que o barro que ten diante empece a tremer e fai unha figura dun home ra. Por algún motivo extraño, as criaturas ou parte delas se quedan como asustadas, non? Como Anonadadas. vai a poder, anonadadas, efectivamente. Entón o rei di: non! Os súbditos, recordade, isto é para ver quen leva o tesouro a favor dos deuses. Pensade nas vosas crías. O que sala daqui victorioso terá a bendición. Unha bendición, non caades nestes trucos. E podes ver como o Bullywug, que está aquí ao lado, empeza a croar dunha maneira curiosa. Crack, crack, crack. Como se tuvera unha entonación distinta. Como se fora un cántico, incluso. Vale. O que vai a facer é calquera dos Bullyhugs que estén nas cercanías. Vale. Encantounos. Pues teñan puntos de vida temporales. Parece que algún deles o conforta de alguna maneira que non acabas de entender. Que é o que vas facer, Glifo? A ver. Claro. Ou calquera dos compañeiros, non pasa nada. Que sí, a ver, vos pensade tamén algo. Eu penso que temos un problema distinto. Bien, vou Podemos saber algo desta xente? Non sei, unha natureza ou algo así. Tirade. A ver se tedes a sorte. No. Eu nunca teño sorte. Tranquilos, aí está. 12.
son moi supersticiosos. E eso acábalo de comprobar bastante ben. Saberán o que é a magia. Home, se están falando de non sei que deus que lles vai dar un favor, non? Como serán os deuses destes criaturas? Supoño que será unha rana máis grande. A ra cornuda, comentaron antes. Non sei se polo transmitiu. Sí, eu todo o que lles están contando eu vou lo dicindo. A ra cornuda. Nada, non vos vou dicir nada máis interesante. Hai algún tipo de estatua da racornuda? Mira, realmente o sitio onde estades ahora mesmo parece, pues bueno, unha especie de construcción que ten máis Unha anos que calquera dos que están por aquí. Vale. O único que vos podería desatopar era os restos de un campamento que se fixo hai moi pouco tempo. Entendes que son os búlibus que se instalaron aquí. Sí. Eso pódelo ver. Mais que eso, Hai xa unha algún tipo de percepción. estatua? Tírame percepción. Algo que podes fallar. Como estatua como tal non hai. Pero sí que é certo que debe de haber algún tipo de non acabas de diferenciar ahora mesmo. Non hai unha representación como tal tosca da súa dios Ra cornuda aquí nas cercanías. Ao mellor hai algo entre muros ou nunha parte máis coidada con ese tal tesouro. No, pero dixo unha estatua, ainda que sea do normal, de E que? persona ou algo. Sí, vamos a decir que é unha especie de gárgola por aí. Vale, pois Vou má xogar a ver se sei algo por religión, porque ten pinta de ser unha religión. Vale. increíble. Vale, sí, Conoce correcto. os deuses antigos. Efectivamente, a Ra cornuda, a típica religión pagana que predican aquí estas criaturas do pantano. De feito, sí que é certo que se puderas falar con eles ou transmitirlles de que sodes enviados realmente do dios Ra, ao mellor tedes un punto a vosso favor que vos axude. Pero como podedes contactar con eles? Como podedes facer que vos entendan? Eu voulles contar todo isto a eles. Vale, Glifo, ves que a túa compañeira Elara sabe certos ritos ou certas costumes da Ra cornudas. Vale. Vamos a decir que a través de algún xesto ou algunhas actuacións pois darían vos certa ventaxa para aparentar que sodes enviados reais e non Sabes, non só pode ser unha que mera sepa proba. algún xesto deses eu, de haber estudiado, típico dibuixo que sale nos libros ou o que sea. Perfectamente, pero que é o que facedes vos para poder Pois eu- executalo? Mirrin, ti podes crear ilusións? Eu podo crear algo parecido a ilusións. Soños e esperanzas. Que hechizo? Son as esperanzas. Teño. Home, teño literalmente imagen espejo. Teño ilusión menor. Porque Bueno, os ilusión conxuros é moi non están en pequeno, creo. español. Non. Porque os conxuros están pirateados, amiga. Parouse. Ah, Ni mapa, puxo todo a vez. Paren a música, paren a música. a música dos 5000 ranas, que creón. Todo a vez. O sea, podo facer unha imagen múltiple. Non, pero iso é unha imagen múltiple túa. Vou parar todo, que me cojo na puta, puxo todo a vez. Aí estamos. Ahora. A ver. Lara, como facemos? Podolle intentar explicar a Gabriela a ver se pode recrear a partir dos xestos que eu vi nos libros, se pode intentar recrear unha danza ou algo similar, ou interpretala. Sí, perfectamente. Pois eso. E podes Eu poño a explicar isto facer en cero así. coma. Digolle, Gabriel, o sea, digolle, Mirrin, estos son os xestos que le suelen usar nestas, o sea, do seu deus.
A ver se podes facer algo para chamar a atención que pensen que vimos da súa parte. Eu sería capaz de intentar facer ese baile o invento. Interpretación complicada. Por super junto. Estades improvisando nun momento onde ele está aclamando que sodes os seus enviados para a proba de sangue que queren facer e ver quen se gaña a capacidade de poder ter crías antes que ninguén e levar o tesouro. Dios. Pero sí, podes improvisar algo. Grazas ao que che acabo de comentar el Lara. Oye aí. A ver como Confía. sae. A ver, onde está? E non falles por fin. Performance. Onde é a habilidade? Interpretar. Interpretar. Interpretación. Como esta. Moi boa. Efectivamente. Empezas a dar uns bailoteos, a facer uns xestos, algo moi ritualístico, daslle esa gracia, ese... Kike, eu vou, así como Gabriel está interpretando, eu vou me Ajá. inclinar como señal de respeto. Porque en señal de que eso, Dios, Vale, Temor. as ras quedan fascinadas Temor ante eso. completamente. Así, co xesto, claro. Entón as ras paran de facer os golpes. Empezan a preguntarse. Arra cornuda. No. e Gabriel ten cornos. Podo pedir de Milhouse. É verdade. Vais a acercar a Ra que está ao lado a examinarvos detalladamente. Vais a acercar a Mirri mentras interpretas as danzas extrañas. A veces che quedar mirando moi atentamente para detectar se realmente eres parte dun enviado da da Ra cornuda ou non. Da rata cornuda. No! A subtrama do pedir. Vale, Mirrin. Parece que a criatura, vale, empeza a facer os mesmos bailes que fas ti. Ui, Algo máis torpes, máis erráticos. Ah, que jocoso. Empeza a girar alrededor túa mentre sigue facendo as danzas. E todas as ras miranvos atentamente, como se estuveran a punto de suceder algo. Entón, a rei Ra baixa da súa ra xigante. Basta! Basta! Empeza a gritar mentre alza os puños e dá un pequeno brinco coa súa pequena estatura. Estos non son enviados da Ra cornuda. Por moito que pareza que sepan, son nosos inimigos. Pero os outros son máis Ra. Parece que non lle fan moito caso. Parece que están encandilados por eses movimentos exóticos, ritualísticos que Lara che dixo e que ti improvisastes. Parece que os tes un pouco comendo da túa man, Mirrin. Pero como lle podes transmitir que se vayan, que se dispersen ou que fagan algo? Non podes falar con eles. Son as jodiendo, ¿verdad? el lenguaje de la danza es universal. Sí. Creo que no. Baila. Transmite Baila como se agresividade. tua vida dependera dele. Tira unha performance tan boa que literalmente lles explique o que queremos que faga. Queres tirar outra vez? Isto Sí, é complicado, Sempre se Expresa- dixo Eu axúdolle.
Empezades os dous a bailar. Eu si, veña. Moi ben. Mirren, interpretación con vantaxe. Yo doy palmas. Fantasía, así, no, vale. Menos mal esa Aí solo foi un dado, Menos mal esa Oh. vantaxe. Avantaxou. Chaval, que diferencia. Vedes como Oceanos vostede a pista. E Lara empeza, bueno, pues tamén a darche máis indicacións. Non sei exactamente. E Lara deuche unhas indicacións e ti viñaches hasta arriba. Eu Ti- acompaño, Tribu sabes, do os típicos Congo. ritmos que deberían ir ca danza, sabes? Claro, Bien. sí. Las palmas. Ti sabes a teoría. E el, Dios, como está levando a práctica. Meu Deus, Mirrin, grazas a Glifo e Lara estás, sintes que cos teus movimientos és capaz de decirlle vos fuxide ou que se coman ao rei, o que queiras. Que é o que vas facer coa danza? Que é o que lles queres transmitir con estes bailoteos e interpretacións ritualísticas? Eu que quero é que marchen de aquí. E que non volvan, pois isto é terreno sagrado. Moi ben. Adiante por los sueños que aún nos quedan. Vale, pois efectivamente parece que as razas están convencidas. Van a facer unha reverencia antes de que se vayan estas ras pequenas. E esta ra que cantaba máis vai a facer outro grito, uns ruidos máis, vamos a chamalos satisfactorios, non? Parece que están convencidos. Mais hai un deles que quizáis non este tan convencido como o resto. O líder empeza a berrarlles aos demais. No! No! Non vos vaiades! As caedes nos embustes! No! Podes ver o seu xesto de maldecir. E a ras os demais deixan aí abandonado porque siguen, lóxicamente, a ra cantora, que parece algún tipo de clérigo ou sacerdote entre eles. O rei Ra sabe que non é o suficiente forte como para enfrentarvos a volos 4. E Martín, parece que vos xura algo. Non polo nome do rei Rat ou o rei Ra, senón neste caso por el. Gulpagor caerá sobre vos nalgún momento. E vaise saltando dun lado para outro, a menos que digades o contrario. Amenazounos de muerte. Va, xa volverá. Xa volverá. Ou non? Bueno, pois traballo feito, non? Botámonos Vale. aquí. Hai algo... Vamos a revisar a zona. Que dixeron algo dun tesoro. Perfecto. Exactamente. Podemos levar tamén algo o daqui que sea proba para decirles que sí, marcharon. Como O investigamos? tesouro. Témonos que mover ou... No, ponte aquí. Ponte aquí. Vamos a facer o fast forward. Vale, basicamente aquí podes atopar entre as cousas que levaron unha especie de, non sei, contenedor rodeado de mucosidade, algo moi viscoso, sabes? Hai huevos Parece de un rana. tipo de secreción, non sabes que carallo é. Pero entre eso atopas o que sería ese tesouro, non? O tesouro que os Bullywugs estaban custodiando. Atopas 325 pezas de prata e un yelmo. Un yelmo curioso. A ver se podo pasar unha 5 foto. pezas de prata. Aquí o teño. Ahora, pum. Moi ben. Xa está, non? Podémonos ir. Que fai? Espera, que fai o Yarmo? Un descanso curto, digo, che máis. Botamos un descanso corto, chavales. E aquí no medio do sitio horrible este.
estamos nunha ciénaga. Ao menos A ver, aquí hai está estructura. Antes era un campamento, sabes? Sí. Unha destas habitacións parece máis seca que as outras. Total, é descansar unha horiña. Aí tes razón. Pois Aí veña, tes descansamos unha orilla. Vale, perfecto. É un yelmo de acción subacuática, Grifo. Oh, Dixeches por vale o ok. Creo que dixo, no, dixen, oh, Ah, vale, que fai? vale. Xo, para que queren unhas ranas un casco de acción subacuática? Tíñano como tesouro. Era bonito. Era o tesouro do deus, o que garantizaba que puderan copular antes uns que outros. Mima! Pois Pues vamos, mira, a ver. dame un segundo que cho poño agora. Pues teño que poñelo para descargalo aquí. Aquí está, vale. Vale, perfecto. Pois entendo que o que faría desa continuación é volver a donde estaba o home lagarto. Os homes lagarto. A ver, chaval. Puta madre. Un segundinho. Non deixarían por aí un estandarte ou algo, sabes? Algo que non le recolleran. Sí. Que Pois deixaron? levámolo. Un dos fillos. Pregúntoche. Non sei, un típico Jo. algo ca súa marca ou algo. Tirou a Vale. corona o rei. Non creo. Sí. Sí, podía ser así. Fóronse todos de aí. Fochedes capazes de transmitirlles que se foran de aquí este terreo sagrado e Desman- nunca volveran. Desmantelamos un reino, Desmanteláchedes o reino do Con man. unha danza. Con unha danza. Con unha chaval. interpretación Danza sacada Kuduro. da manga. Bailou tan duro que os máis dixeron. Uf, Tremendo. Insuperable. a monarquía non me gusta, Vale, xa tes o yelmo de Underwater Action. Donde? Eu creo que Algún puxen, sitio. sí, puxen aí o meu video, vale, en xeral, por se necesitamos claramente da danza. Sí, sí, xa o vin, xa o vin. Maravilloso. É nos meus vídeos Está favoritos de bien, YouTube. Sen palabras. Aí o tedes. Ah, é verdad, espera. Reveal to everyone. Ese é o que fai o yelmo debaixo da auga, vale? Uf, que rico me ven este. Era justo lo que él quería. É Literal. mellor do que eu quería. O É mellor anel, que eu dache quería. solo de moverte. O obxecto, dache máis, mi pana. Joder, Xesús. Vale. Vamos a decir que volvemos ao outro lado sin ningún tipo de problema. Llévenos. Vale. Todo funciona todo ben que me gustaría, me enfada. Bien. Eu estoy contento e furioso. Volvedes a donde está o home lagarto. Parece que ahora está acompañado por uns cuantos. Vamos aquí en aí, pero imaginad que hai uns cuantos, vale? Hai uns cuantos. Hai 3, Ai, 4, 5. Por favor, pare de chacar ao mes lagarto. Vai haber máis. podemos con todos, home. Intimídanme sexualmente. Normal. Como? Como? Vale, perfecto, pois aí ustedes. Que ides facer? Vos mover para aí. Claramente meto un smite a este home Eso está. Pois nada, tiramos a coroa aos seus pés. Vale. O desgraciado collo. Faivos un gesto coa cabeza. Ides a ser guiados polos homes lagarto. A tope. La diplomacia ha vuelto a ganar. No como con Zapatero. É verdad. Imagínate. Vale. O que vai a pasar a continuación é que ides ser acompañados por uns cuantos homes lagarto e ides pasar a noite con eles. Porque para chegar ao sitio
Ainda queda un pouquichiño. Ainda están unhas cuantas horas, vamos a decirlo así. Polo tanto, primeiro, ides a facer gardas, estando escoltados polos homes lagarto. Sí, por que non? Eu non, o sea, que coño, eu confío en que ahora nos levan para lá. Pois eu penso facer polo menos unha garda. Sí, eu tamén, Por calquera cousa, non? Cabalito. O man que confía e os mans que non confían, Martín? Claramente. Eu sempre confío, man. Eu sempre confío. Vale, este home lagarto que tedes aquí, vamos decir que se vai a chamar, vai a dar o seu nombre, que é Hank. Vamos a poñerlle O nome cuñado de principal. Walter White. Hank, Miembro de la DEA. membro da Así é. DEA. Efectivamente, aí o tedes. Las ranas traficaban con psicotrópicos. Hank Chúpame está la moi rama. contento porque houbera sacado a ras de aí. Porque estabañe sendo un problema para os seus compañeiros. Porque a fin de contas, este é un territorio que teñen que explorar para asegurar de que todo este ben. Mas Hank non vai entrar en moitos detalles. Porque quen sabe de detalles e é o suficientemente listo son os sabios, os chamáns e a súa raíña. Deliciosa raíña. Como? Eu seducindo a reina. Co baile Xa que te che enseñou perseguido. Gabriel. Co baile facendo... Vale, vamos a asegurar de que ides ter unha escolta adecuada e que o día seguinte chegaremos á antigua casa dos homes lagarto. Divos que coidado donde pisedes, que ao mellor despertades as criaturas que hai nada. Tiradme todos descanso logo. Vamos en medio ningún. Descanso longo. Descanso longo. Moi ben. Non hai de ter ningún problema na noite. Vale. É dicir, acompañados polos homes lagarto, facedes unha formación o suficientemente consistente como para que non teñades problemas. Ademais, eles están acostumados a meterse por aquí polo pantano. Saben que é o que teñen que evitar. Ben. Os dous Pola que mañán facedes a garda. voulles dar pola mañán unha pomadiña nova. Os mosquitos. Pola mañá. Non dura un Aos teus día. compañeiros ou todos os homes lagarto. Aos homes No, esos lagarto non. que lle den, eses teñen que estar inmunes xa. Ten que estar ultra inmunes. Vale, pois aplicades vos a cremiña. Vou a quitar. Vale, vedes que o Oceanus durante a noite estuvo bastante intranquilo. Vale. Por feito de estar rodeado e moi vixiado pola noite polos homes lagarto. Tomáronse ao pé da letra. Cando dixeron que íbamos estar escoltando, non separaron os ollos de vos en ningún momento da noite. De feito, atreveríades vos a decir que fixeron gardas para asegurar de que estuverades a ben recaudo. A vos recaudo, sí. Ninguna obxección. Ben. Non. Moi ben. Entonces, sodes guiados polos homes lagarto. E vamos a acceder a un sitio máis interesante. Adentrades vos ao que sería aquel promontorio que habíamos falado na anterior partida. Chegados a unha zona que está moi cerca da costa, está na costa, e se alonxa un pouco máis dos camiños que estaba seguindo do pantano. Este mapa é realmente grande, polo tanto, vou no precargar, vai vos aparecer aí que tarda un pouco, é normal, porque é monstruoso. A E vou vos a gorilla. colocar no acceso que... Bueno, o acceso que tedes dos homes lagarto.
Básicamente, o sitio por onde vos están a atraer. Oh, Xesús, a miña espalda. Cargou vos? 98%. Vale. 99. Bien, bien. Aí Xa. quedar un pouco de margen porque me cago na puta que é grande de pelotas, Aí xo vou dicir. A mí non me está cargando. Se nos vai mal avisade e a ver se intento, pois, facelo de outra maneira. Bien. A música esta cascou. Uf, craseo de todo, creo. No, no, no. Dai está tempo, aí. dai tempo, dai tempo. Vale. Ao mellor non vedes nada porque non tedes os toques. Sí, pero sí, pómolo. estou nunha pantalla en negro. Moi bien, moi bien, moi bien. Dale un segundiño. Casi me gusta máis o de que me dea Dark Vision que o que de nadar, cuidado. Por o que sexa. Polo que sea. Porque unha cousa máis útil que a outra. Vale, vedes agora? Sí. A duras penas, Jesucristo, ¿no? que pequeniños somos. Vale. Ides ser escoltados por estes homes lagarto, por decir así. Morra. Han vai vos dicir que sigades. Han aparece e desaparece botando o chan. Vamos, pa aquí ou pa esquerda. Por aquí, por aquí, por aquí. Porque ese man se Que chama ves? Evil que Zen. Ese man non me fío dela. Evil que Zen deixado aí, que está tranquilamente. Podedes ver como na gorida hai moitísimos homes lagartos. Ahora mesmo que vedes é un pasillo E ve que zen. moi bello. O chan é como se foran os restos do que sería unha construcción moi antiga e foi adaptada para que os propios homos lagarto poideran vivir aquí. A maioría de muebles que están parecen improvisados, pero relativamente hai pouco, vale? E podedes ver como este é un pasillo donde fan guardias. Armas Vamos levo. levar por aquí. Que tipo de armas levo? Lanzas improvisadas, escudos, o que puideron facer, xabalinas e os seus dentes, agarras. De feito, cando chegades a esta especie de comedor habitación, podedes ver que teñen distintas comidas postas nas mesas, e a criatura que tes diante, ese home lagarto incluso máis grande que os demais, ten unha estrela de alba, sabes? Unha maza con Lucero, pinchas, non? Un lucero de alba, perdón. E un escudo de metal. Parece que poderían ser das armas que ya había descomerciado ou de outras anteriores. Parece que non vos van xesto ningún, todos os ollos están postos en riba vosa. E parece que todos os están escoltando a unha ubicación interesante. Vou ter que mirar o mapa porque o mapa é grande de pelotas e non me vou a perder eu por papollo. Por papollo. Vale, por ahora. Vale, pois nada, se seguides para o que podades mover todos correctamente. A escena estáse desarrollando no sentido de que estades sendo escoltados por tranquilamente uns 10 homes lagarto. Vale, ¿A dónde temos que ir? Pa baixo. pa baixo. Uy, vamos a saltos, Sí. A ver. Cuidado aos poucos. Falta Gabriel. Estou non movendo eu para que se chequen Sí. antes. Mi má, océano non va a parar. Océano xa Vale, non existe. perfecto. Non me podo mover porque está no medio glifo. Así estamos. Mi má, movime Non máis. podo moverme. Maldita. Vai en diagonal, carallo. Non podo, non podo. Ahora, joder. Ahora sí. Non paso.
Que lado é? Pa baixo ou pa esquerda? Aquí abaixo a Abaixo. dereita. Vale. Antes de entrar estos tantísimos homes lagarto, vamos a decir que teñades cuidado. Que ortopédico, tío. Puesto que agora ides a estar diante. Vai vos moi lento, moi lento, moi lento, moi lento. No, moi no. lento. No, vai a min ortopédico para cousa miña, tío, nos rayarsos. Seguro? Sí, bastante seguro. Vale. Sí, sí. Vai estilo cando te moves, tarda en Sí, que tipo. decida moverse ás veces. Sí, sí, é que é super enorme todo. Pero ya, non é como... non vai a por madeira ni nada. Non ten que ir tempo real, tío, se vale nos para poder... Vale, perfecto. Tal depois en combate vamos ir en... Claro, exactamente. Bien. Chegades unhas portas que do mesmo xeito parece que teñen máis anos que a vos. Pero... porque este sitio é realmente antigo. Eu teño 3200 anos, Cando abren a porta podedes ver un gran salón, unha gran alfombra que leva a un trono de pedra. Está acompañado por 6 pilares de pedra. O que vos chama a atención non é só a construcción centenaria que teñades aquí, senón que cada pilar está cuberto con as cabezas de distintos trofeos de animais. Para non saturar a escena e non poñer criaturas demais, vamos a decir que esos 10 lagartos se poñen facendo vos fila e ao fondo de todo, sentada, tendes a súa reina lagarto. Oi, Otón. intentei chegar, pero saltín. A ver. É porque tedes océanos no putísimo medio, literalmente. Conta como un Puto enemigo inútil, me cago en la hostia. Vos... Bola lía, vamos a decir así. Ben, Como pode facer 32 grados ás 8 da tarde? Verdad? Boa pregunta. no trono hai talladas imaxes de serpes e lagartos. Ten incrustadas bastantes pedras translúcidas de color verde e parece que representan os ollos de distintas criaturas. Parece que tamén teñen un suficiente valor. Encima deste trono sentada atópase unha criatura, unha muller lagarto, que se vos queda mirando. E ao lado ten os seus oficiais, que esperan a que podades decir algo. Preséntanse vos. Preséntanvos como os aventureiros extraños que tiñan interese en chegar aquí e falar cos correspondentes líderes. Mas non saben os vosos nomes. A reina parece que espera a que vos anunciedes os mesmos. Bajo unha reverencia Eu igual. e indicolle... Bien hallado. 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 Chámanme Glifo. Estes son os meus compañeros en Lara, Mirrin e Océanos. Somos emisarios de Salmars. Unha pregunta, entenden o noso idioma? Non sei. Porque antes falaba Gabriel por nós. Sí, sí que entendemos, sí. Ah. Sí que entende, sí. Continúa. Os líderes de Salmars están nerviosos debido a que os homes lagarto estánse armando de forma incremental e non queren ter ningún tipo de conflicto. Así que nos enviaron para ver se podíamos ter contacto diplomático e intentar chegar a un consenso. Satisfaz-me saber que non matachedes a ningún dos meus súbditos vindo para aquí. E incluso tanto Garú, Achuak como o noso querido Mirrik falaron ben daqueles os que coinciden un pouco coas vosas descripcións. Mas
Ainda que agradezo esta diplomacia, tedes que entender que unha reina non se pode decidir dun momento a outro, e máis cando son temas tan delicados. Vamos a facer unha cousa. Quero que convenzades a xente, que demostredes que sodes de fiar. Mañán, en 24 horas, volvede aquí e intentade convencer aos máximos de que sodes de fiar. A xente pode vos calar mellor, e máis, se son moitos ollos os que vos ven, e moitos oídos os que vos escoitan. Esa é a miña decisión. Se queredes ir pola diplomacia, demostrade que sodes amigables a todas as linguas bífidas. Axudamos a varios dos vosos, librándovos da plaga de homes rá que estaban nun dos camiños. Eu Así é. entendo que intenta buscar forma de estar segura de que somos de fiar. Pero... a ver... enténdennos siquera. Porque eu entendo que usted ten educación ou algo. Eu é inteligente, de por si é sabio o noso idioma. Pero outros homes lagarto que atopamos non o sabían. Ou Os homes lagarto combatintes solo están instruídos para pelear, mas non todos son aquí. É así. Igualmente, voume fiar só do que o meu povo pode haber en vostedes. E esa é a miña decisión. Despois, se ao final resulta que o meu povo os acepta, poden asegurar que teremos un excelente banquete. De momento, voulles impedir que salan da nosa garida e que durante estas 24 horas falen cos nosos xentes, teñen liberdade por toda a noso recinto. E sonríe. Se son vos para nós, estou seguro que teremos esa diplomacia máis que mellor feita. miro pa aquí os compañeros. Dedito arriba. Que opinades? Vale. Como guste, a súa Bastante fino, reina. verdad? E tío Cero? Vedes que a maiores, nunha dos seus lados, hai un home lagarto con uns atuendos máis chamánicos que parece que non está convencido con isto que acaba de dicir. No. Pero inocente. Parece que non lle acaba de agradar esta resolución que dou. Hora de atopar unha conspiración neste pobo. E o subchief parece contento. Non amosa ningún tipo de xesto. Acata a orden da súa raíña, fai o golpe co peito e fai que os homes lagarto que estaban por aquí se empezan a dispersar. Vale. Polas portas, ademais. Vamos en conjunto ou cada un vai a un estrato social diferente? Que supoño que aquí divídense en tipo guerreros, chamáns, pescadores, esas cousas. A ver, podémoslo intentar por separado, se non por xuntos, despois. Vale. Polo que dixo a reina, os combatintes non falan común, así que eu supoño que Mirrin Ai. sería o que ten que falar con eles. Non Correcto. teño problema. Vale. E Lara, ti tes máis chisme de religión e de Así contacto é. cos deuses e tal, así que supoño que os que sean chamáns e curandeiros vai ti por eles. Correcto. E eu vou cos outros.
Ben, vou proceder a explicar un pouco a mecánica. Basicamente, isto é collerse a simpatía dos homes lagarto, vale? Non vos vou dicir cantos puntos ides conseguir con cada cousa que fagades, eu só reservo o meu por detrás, vale? A idea é que pasedes por as distintas, máis ou menos como que acaba de escribir Martín, vale? O sea, creo que aí achinou bastante ben. Tedes que ir pasando cos distintos grupos dos homes lagarto e convencéndoos. Hai distintas maneiras de facelo, xa sexa con persuasión, xa sexa con X cousas ou demais, pero a idea é convencer os máximos para que vos teñan como aliados, para que sexan os vosos amigos, e despois deso xa veremos o que pasa. O que si, vámoslo deixar aquí, quedan 4 minutos, non vamos a fazer moito máis, realmente. Vale. Vámoslo deixar para a Ataco! semana que ven, pode ser?